Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Arenteiro. Benvidas, benvidos un luns máis, que tal, como estamos a todo o mundo? Un luns especial mercato, un luns moito longo que nos espera hoxe aquí no Bar da Cantina. E un luns, como sempre, con Milito. Boa noite. Boa noite, Darío, moi boa noite a todo o mundo. A verdade é que, bueno, de boas non teñen moito, sinceramente. A verdade é que eu levo un fin de semana bastante tráxico, un lunes incluso peor. E bueno, pero aquí estamos, había que facer hoxe o programa porque ven cargado de moitas cousas, como xa vos anunciamos hoxe pola mañá. E nada, como se suele dicir aquí, o mal tempo, pois boa cara, non, Darío? Nada máis, aupa Arenteiro. Exactamente, para que aínda non o vira, está chegando ahora mismo á casa e non mirou o móvil, acaban de anunciar fai apenas unha hora ou así que o Albacete pagou a cláusula de Jaime Moreno e xa non é xogador do Club Deportivo Arenteiro. Así O que, é, así é. O que sí pagou a cláusula foi o Bar da Cantina para traer de volta neste especial mercato a don Casemiro do Carballiño, Fitierrez. Como estamos? Boa noite. Boa noite, pois aquí estamos de volta. Bueno, imos falar un poquiño do mercado e do que xa sabemos o que vai a pasar o xoves. E nada máis. Sí. Bueno, e pedir disculpas por a calidade da imaxe, porque é lamentable. Véxote moi eufórico ca vitoria de onte de certo equipo galego. Sí, parece que lle subiu a fiebre. Bueno, antes de que prosigas vamos comentar, non? Tamén que aparte da salida de Javi Moreno, pois xa hai outra entrada, non? A escasos media hora ou por aí anunciábase oficialmente a incorporación de Simón Luca, lateral esquerdo que procede do Valencia Mestalla, chega como xogador en propiedade, firma polo que resta de tempada e outro ano máis, e bueno, o Valencia Mestalla gárdase un 30% dunha futura venta do xogador do clube mesmo, non? Por así decirlo. Sí, exactamente. Así que Nada, nada. Repasaremos eso, xa ao final aí nese especial mercato cas posibles incorporacións de última hora, falaremos, como non, desa derrota 3-0 en terras vascas, derrota dura do equipo, pero bueno, comentaremos despois ese análisis desa derrota ante o Amorebieta. Falaremos da previa do próximo partido deste domingo, evidentemente, en Lezama, se non me equivoco, non? Sí, en Lezama. Sí, non te equivocas. Nada, o que comentamos, especial mercato, pero evidentemente este programa non se podía abrir de outra forma que recibindo, ahora sí, ao noso convidado de hoxe, como xa anunciamos esta tarde, o xogador Mangel, que tal? Buenas Hola, noches. buenas noches. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Un placer estar aquí con vosotros para charlar un ratito. Nada, el placer es nuestro. Nada, para empezar, agradecerte que te pases por aquí. Algún, vamos a decirle, compañero, ya te retó en estos micros a que vinieras por aquí. Y ahora que estoy pensando, no recuerdo bien quién fuera. ¿Fuera o fuera Mister? Fuera el mister, el Fuera mister, mister. Pues nada, qué mejor invitación, ¿no? Que el mister. Sí, no, claro que no. Y nada, que pases un buen rato, que te lo pases bien aquí con nosotros y que nada, que disfrutes y gracias por estar aquí. No, gracias a vosotros por acogerme y bueno, al mister también por invitarme y charlar un ratito. Exactamente. Bill. Bueno, pues muy buenas noches, Mangel. Aunque de buenas, como hemos hablado antes fuera de cámara, la verdad que no tienen muchas. Yo, evidentemente, me voy a centrar y hablar en ti, pero es inevitable, ¿no? Que pues, hace una hora que ha sucedido esto, ¿no? Del traspaso de Javi Moreno al Albacete. No sé, quiero que me cuentes un poco cómo ha sido. el día, después de un fin de semana de muchos rumores, de se va, se queda, no sabíamos muy bien aún qué iba a pasar y cómo vivisteis desde dentro del vestuario estas últimas horas con vuestro amigo Javi. Bueno, sí que es cierto que bueno, llevar el run run desde, bueno, desde miércoles, jueves, empezó ya a verse la cosa y bueno, un poco, pues al fin y al cabo intentas no pensarlo, estar centrado en el partido, pero bueno, yo personalmente, bueno, tuve una relación con Javi que va un poco más allá del fútbol y sí que es cierto que bueno, que estaba todo el rato en contacto con él y nada, al final el desenlace, pues bueno, es el que todos conocemos. Yo pues estoy enormemente feliz por él, creo que da un paso que se merece con creces. Yo se lo he dicho que ha tenido que picar mucha piedra para llegar al fútbol profesional. Muy poca gente llega por este camino. La mayoría de la gente suele subir desde un filial, consagrarse en un primer equipo y bueno, creo que esto tiene el doble de mérito y bueno, por la parte del equipo, pues bueno, es una baja sensible, ya no a nivel deportivo, que creo que todos sabemos que lo es, sino a nivel vestuario también. Es un tío que, joder, nos aporta mucho a nivel de compañerismo, a nivel de mentalidad, a nivel anímico y bueno, creo que bueno, vamos a intentar que se note lo menos posible, pero bueno, es una baja sensible, no hay que evitar las cosas que son claras, no nos vamos a engañar. Sí, no, quizás sin llevar el brazalete de capitán era casi como un capitán más del equipo, ¿no? Sí, ya te digo, por cómo es, por cómo trata a todos los compañeros, la mentalidad, sin duda. Puede que no sea uno de los cuatro capitanes, pero sin duda se puede decir que era un peso pesado del vestuario, sin ninguna duda. Uh-huh. Bueno, Mangel, pues nada, la verdad de todo esto es que bueno, ya Javi ya no está aquí por desgracia, pero ojalá pues ya desde aquí aprovechamos. Pues yo sé que no necesita la suerte porque él es un pedazo de central y seguro que la va a partir allá donde vaya, pero Club Deportivo Arenteiro pues sigue. Yo, antes de que nos profundicemos en lo que es en centrarnos en ti, quiero que desde aquí le mandes un mensaje a la afición, ¿no? Porque al final estás tú hoy aquí casi como único representante de lo que son los centrales de la plantilla. Entonces, bueno, un poco que ese mensaje a lo mejor esperanzador a la gente de que esto pues es solamente una piedrita más en el camino, ¿no? Quizás. Sí, creo que hay que ser objetivos. El equipo está a un punto del playoff, en la jornada 22, con un partido menos y teniendo las bajas que hemos tenido en este mercado de invierno. Creo que ahora mismo todo se ve negro, pero no es negro, ni muchísimo menos. Tienes un partido menos, estás a un punto del playoff, perdiste 3-0, sí, pero estás en la misma situación que empezaste la jornada. Sigues a la misma distancia tanto del playoff que del descenso y las jornadas pasan y las jornadas siguen ahí. El equipo eso lo sabe, es consciente. Sí, tuvimos un tropiezo, bueno, pasa un campo complicado que puedes perder, pero la jornada estás donde la empezaste, ni más ni menos. Entonces ya estamos centrados en ir al Zama, ganar. Creo que es un escenario que nos viene muy bien. Creo que nos viene mucho mejor que Urriche y el equipo está enfocado en eso, en que llegue ya el domingo, entrenar el miércoles, los nuevos compañeros, recibirlos, intentar que se adapten lo más rápido posible y a sumar que esto queda muchísimo y estamos muy bien posicionados. Sí, no, está claro que esto no para. Pues bueno, yo ya empezar un poco más centrándonos en lo que es Mangel, ¿no? Yo quiero que le cuentes un poquito a la gente de dónde salió Mangel, de cuáles son sus primeros recuerdos un poco como futbolista y que nos cuentes cómo empezó tu pasión por el fútbol. No, bueno, yo soy asturiano, soy de un pueblecito que se llama Candás también, como Enol, somos amigos de toda la vida, misma generación, desde que nacimos. Y nada, yo el primer recuerdo que tengo ya es, bueno, primeras nociones que tienes, bueno, estar en el patio con tus amigos y empecé jugando en el equipo del pueblo, que se llama el Club Victoria de Perlora, que es un equipo que solo tiene base hasta juveniles. Y nada, yo cuando fui creciendo me fui a un equipo, a un barrio de Gijón que se llama el TS Carroces, que bueno, dentro de lo que es el fútbol asturiano en base, podríamos decir que es el tercer equipo del Sporting y del Oviedo. Y bueno, a medida que fui creciendo, ya llegué a juveniles, mi primer año juvenil, En el Roces, juego toda División de Honor y de ahí, pues bueno, salto al Deportivo de La Coruña. Estoy 3 años, en el que estoy 2 en el juvenil y 1 en el filial, que sí que es cierto que en el filial, pues bueno, no tuve casi participación, pues bueno, no, el club tampoco estaba en una situación buena y bueno, se dieron muchas circunstancias y bueno, rescindí mi contrato y bueno, volví un poco a Asturias, que creo que también lo necesitaba, está cerca de la familia, que al fin y al cabo también me fui muy joven, con 16. Y nada, llegué al Oviedo, en el que estuve 2 años también. Estuve el primero en el que conseguimos un ascenso a segunda red con Javi y con Enol, bueno, sin Enol, perdón, con Javi. Y nada, al año siguiente empiezo en el filial y nada, llega septiembre, octubre y llega Álvaro Cervera, el actual entrenador del Tenerife, y bueno, me da la oportunidad en el primer equipo en el que paso toda la temporada. Y nada, ya el año pasado llego cedido a la Ponferradina. Tengo una lesión de menisco en la jornada 2 en Las Llanas contra el Sestao que me tiene cao toda la temporada. No consigo recuperar, la rodilla se hincha, tiene mucho líquido y nada, acaba la temporada. El Oviedo decide, bueno, rescindirme el contrato y hasta el día de hoy, que estoy aquí en Carballiño, el Arenteiro, muy feliz, muy contento. Creo que no podía haber elegido mejor, sinceramente. Si me lo llegan a decir, no me lo hubiera creído lo a gusto que estoy y lo feliz que estoy. Y ya te digo, muy, muy contento de estar donde estoy. Y bueno, antes de llegar a Carballiño, yo sé que en ese Fabril coincidiste con algunos jugadores que jugaron en el Arenteiro. Creo que es Pablo Brea, David Suárez, Sí, creo que sí, también fuiste compañero de Adri Castro, me parece. Sí, No esos sé tres, si, con esos tres no sé si incluso, bueno, Alex Barba creo que también estaba también, en ese Fabril, también. ¿no? Que Sí, no sé si guardas relación con alguno de ellos. O... Con el que más relación tengo a día de hoy es con Barba tengo mucha relación, porque bueno, también coincidí con él en juveniles un año y tengo buena relación. Con Adri Castro sí que es cierto que hablo muy, muy de vez en cuando y con Brea y David casi no tengo contacto, pero bueno, quiero decir, tengo buena relación y puedo hablar con ellos sin ningún problema. Y bueno, llegaste después al Oviedo, después de, como comentabas, que esa última temporada en Coruña no fue todo lo buena que tú querías, jugando muy pocos minutos. Llegas a Oviedo, juegas en tercera ref, consigues ese ascenso, pero esa misma temporada consigues algo muy especial, que creo que no lo has comentado, que fue debutar No, es cierto, en segunda división, en ¿no? segunda división, si no recuerdo mal, creo que fue un 10 de enero, un 11 de enero contra el Eibar en casa. De aquel era el entrenador el Cuco Ziganda. Y justo fue, bueno, se dio la casualidad de que era un rebrote de COVID y había pocos efectivos en la plantilla. Y me dio la oportunidad, me metió 20 minutos al campo, que yo con ir convocado ya estaba contento y no me esperaba jugar. Y bueno, una vez que me vi en el banquillo, estaba Javi conmigo en el banquillo, si no recuerdo mal, éramos 4 gatos en el banquillo, no había mucha gente por el COVID. Y Javi dice, hostia, pues igual te va a tocar entrar, que no hay muchos cambios en el medio, estate no sé. Y yo, claro, me empecé a poner nervioso, me mandaron a calentar, miraba el marcador, minuto 65, y al minuto 70 ya me llaman para entrar. Y bueno, entré y bueno, estuve, sí, hice muy buenos minutos. Y nada, así que fue, lo guardo como uno de los días más felices de mi vida, sin duda. Y bueno, leí ahí en una entrevista que te voy a poner ahora, que comentabas que ese día, cuando estabas calentando en la banda, estabas muy nervioso. No sé si te acuerdas de esto en concreto después del partido, me imagino que fue. A ver. Se llama Miguel Ángel Prendes, el apodo futbolístico es Mangel, tiene 20 años, es de Carreño y este fin de semana contra el Eibar debutó con el primer equipo del Oviedo. Claro, eso para cualquier canterano, es un sueño absoluto. Le hizo debutar Ziganda, es el quinto jugador que debuta a las órdenes de Ziganda con el Real Oviedo y que viene de la cantera, que viene del Vetusta. Mangel. No sé cómo te sentiste ese día después de debutar y no sé cómo te sentiste después de esa entrevista. Aún me siento ahora, me pongo un poco nervioso, lo recuerdo con mucho cariño, ya te digo, porque al fin y al cabo, yo creo que es por lo que lucha cualquier niño que empieza a jugar al balón, en mayor o menor medida todo el mundo quiere, aunque sea pisar el fútbol profesional, poca gente lo puede decir y ya te digo, para mí fue un día muy especial porque venía de un año muy complicado, tanto personal como deportivamente, y bueno, creo que recogí un poco los frutos que venía sembrando. Bueno, Darío, Fiti, continuad, que si no me lo voy a acaparar yo para mí todo. Eu teño pregunta clara xa, evidentemente, algo comentaron do tema tamén no chat. Vienes como centrocampista y al poco pues se descubre que tenemos aquí central para rato. ¿Cómo fue ese cambio de posición? Y cómo, la segunda pregunta, evidentemente, ¿cómo te sientes tú más cómodo? Si en esa posición de centrocampista o en la actual, en la que llevas prácticamente toda la temporada de central? Bueno, sí que es cierto que durante la pretemporada éramos pocos efectivos y había veces pues que me tocaba entrar al central y yo al principio era un poco reacio, no me gustaba la idea de jugar central, no sé por qué nunca me gustó, me gustaba más estar por el medio y bueno, sí que es cierto que cuando pasó lo de... Ya empecé a jugar de línea de tres el día de Balaídos, que jugamos de línea de tres y sí que es cierto que bueno, me sentí un poco más protegido porque al fin y al cabo bueno, estaba Joao, estaba Javi a mi lado y bueno, estaba en el central del medio y me sentía un poco más protegido. Pero bueno, luego ya el Bilbao Athletic, con uno menos, el míster decide ponerme de central y bueno, estaba como un flan, sinceramente. Éramos 10, jornada 4, sin ganar, uno menos, pintaba todo negro, sinceramente. Y ese día en el descanso lo recordamos mucho siempre, tanto el míster como nosotros estábamos convencidos de que íbamos a ganar, que íbamos a ganar y que íbamos a ganar y que íbamos a ganar y que vamos a tener una y que vamos a ganar. Y bueno, llegó, ya te digo, llegó el gol de Nol y a partir de ahí, la semana siguiente, digo, bueno, me va a tocar otra vez central, a ver qué tal. Ponferrada, jornada 5, un escenario complicado. Pues bueno, vamos a Ponferrada, tengo la suerte de meter, pues, yo creo que uno de los goles más bonitos que metí, sin duda, de cabeza, en el Toralín. Y bueno, me sentí muy bien con balón, me sentí rápido, agresivo, Javi me ayudaba mucho, porque es cierto que bueno, sobre todo el tema de la línea me costaba un poco más, pero bueno, a medida que voy jugando partidos y voy encontrando sensaciones, sí es cierto que me voy sintiendo muy cómodo. Yo lo hablo mucho con el míster, yo ahora me siento, sí que es cierto que hace mucho que no toco el medio del campo, pero ahora mismo de central me siento muy cómodo, muy, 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 muy cómodo. Al ser medio centro sí que es cierto que bueno, el jugar por la izquierda, el jugar a pierna cambiada me condiciona un poco, pero bueno, en contextos de partido en el que nosotros tenemos posesión, somos dominadores, que es lo que queremos ser, me siento muy cómodo. Puedo filtrar pase, puedo golpear largo, luego voy bien juego aéreo, ya te siento, me digo, me siento muy cómodo y ahora mismo podría decir que me estoy reconvirtiendo a central. Todavía creo que no estoy reconvertido porque no sé con cuántos partidos lo puedes decir. Llevo 15 partidos, entonces todavía no me considero un central puro, pero bueno, estamos en proceso de formación de un central, podríamos decir. Bueno. Sí, te puedes seguir si quieres. Sí, me quitaste la pregunta, Darío, porque justo iba a hacer la misma pregunta. Era Pero bueno, obligada. Sí, era obligada. Y ya que estamos hablando de eso, pues sobre todo comentar las mayores dificultades que tuviste en el momento de la reconversión. Porque está claro que no es lo mismo jugar de medio centro que de central. Las coberturas son totalmente diferentes. Jugar de medio centro, al final estás cubriendo en la espalda a tus compañeros. Si fallas, quedan los centrales. En central es mucho más complicado, ¿no? Porque si fallas, básicamente está el equipo vendido casi. Entonces, que me gustaría que nos explicaras qué tal llevaste esa reconversión, porque al final es lo que te estoy comentando, ¿no? Hacer las coberturas es mucho más distinto, sobre todo en el juego aéreo, cuando tienen balones largos. Y para una de las mejores cosas que tenemos al reconvertirte en central es que nos aportas una salida de balón que antes no teníamos. Entonces me gustaría así que nos comentases eso, que el posicionamiento en el campo, las coberturas, cómo lo asimilaste. Bueno, sobre todo a mí lo que al principio me costaba mucho era el tema de la línea. Al fin y al cabo, yo de medio centro podría dar un pasito para atrás que no influía en nada. Y ahora, claro, había muchas veces que yo me hundía, me hundía, me hundía porque tenía miedo que me ganasen la espalda porque, bueno, no soy un central lento, pero tampoco soy el central más rápido del mundo. Y ya te digo, sobre todo el tema de la línea me costaba mucho y en vídeos lo trabajamos mucho con el míster, decir, mira, aquí mira la línea está aquí y tú estás aquí atrás. Entonces tienes que intentar corregir eso y sobre todo el tema de las coberturas, bueno, con Javi sí que es cierto que lo tenía muy fácil porque, bueno, yo marcaba al hombre, me considero que ahí soy poderoso y él. Me parece un central rapidísimo. Entonces, bueno, nos complementábamos muy bien y el tema de las coberturas nos ayudábamos mucho y también porque jugábamos muy adelante. Somos un equipo que el míster nos dice que la vigilancia es al delantero, uno pegado y el otro cobertura. Muchas veces sometemos a los rivales, incluso el delantero está por detrás del semicírculo de su campo y tenemos un espacio enorme a nuestra espalda. Pero bueno, ya te digo, el míster nos da confianza entre los centrales, eso lo tenemos muy automatizado, lo entrenamos mucho, le damos mucha importancia porque a partir de ahí es donde crecemos, a través de recuperar el balón, acosar y bueno, también con Diego que juega, bueno, ya lo conocéis, juega adelantado sin problema, con los pies, nos da muchísima seguridad y ya te digo, el tema que más me costó sobre todo fue el tema de la línea porque sí que es cierto que al principio me echaba un poquito para atrás por el miedo a lo que te digo, a que me ganas en la espalda. Sí, no, suele pasar mucho en los centrales que cuando estás inseguro sueles recular. Eso es. Pasa toda la vida y pasará, eso es inevitable. Eso es. Y lo dice alguien que jugó en esa posición mucho tiempo. Precisamente. Yo, un poco a raíz de estas preguntas que te hicieron, te quiero comentar, pues también en esa entrevista que te ponía antes, comentando un poco de tu juego, ¿no? En el medio del campo. Hablabas de que eras un jugador que siempre te has fijado en jugadores pues del estilo Casemiro, ¿no? De que abranguen mucho campo, ¿no? De que abarcan sí, eso es. una cantidad de campo muy grande. Entonces, esa quizás ha sido otra de los debes que te ha costado más sacrificar, por así decirlo, en tu puesto de central, no poder tener tanto recorrido como quisieras. Sí, puede ser, puede ser. Tú, sobre todo lo noto en el tema de los GPS que usamos. Sí que es cierto que por ejemplo, ahora Martín, Tarsi, Curro, Cruchi, cuando participan hacen 11, casi 12 kilómetros. En cambio, el central son burradas. En cambio, el central puede hacer 2 kilómetros o 3 kilómetros y medio menos y sí que lo notas porque estás un poco más atado. Dices, hay muchas veces que, por ejemplo, doy el balón fuera y digo, bueno, voy a correr, voy a tirar una pared, voy a llegar arriba. Y digo, no, párate un poco, cálmate, quédate aquí, vigila, da un apoyo por detrás y a seguir, que ahora no te toca eso. Pero sí que es cierto que la palabra no sería cohibido, pero bueno, sí que tienes que tener un poquito más de cuidado y sobre todo, ya te digo, mi juego antes era un poquito más box to box, por así decirlo, con llegada, con recorrido, muy físico, y ahora pues es un poquito más tranquilo, un central, pues bueno, tiene buena salida de balón y en eso estamos, ya te digo, formándonos. Uh-huh. Bueno, y creo que formándote muy, muy eficientemente, por otro lado. Sí. No sé, bueno, queréis continuar alguno de los dos? Dime. No, dalle que eu teño tempo e tempo. Non, por eso, dalle. Xa vamos a estar aquí hasta tarde. Bueno, a Mangel despacharemos un poquiño antes, que non o vamos ter aquí sufrindo con nós. Cuando queráis, que non hai prisa ninguna. Mañana la tenemos libre, no hay prisa. Mañana tenéis libre, ¿no? Bueno, yo te quiero preguntar un poco por, bueno, después de esos pasos de cantera, por Depor, Oviedo, y llegas y aterrizas aquí antes de estar en Ponferrada, donde antes comentabas que fue un año bastante duro, que seguro que llegabas muy ilusionado, porque bueno, llegabas a un equipo top de la categoría, un poco para relanzarte, ¿no? Por así decirlo. Aquí creo que vienes a hacer un poquito lo mismo, entonces seguro que cuando te desvinculaste del Oviedo, seguro que novias no te faltaron, porque estamos viendo la clase de jugador que eres. Yo ya te conocía de antes y lo hablé con varias gente próxima al club de que me parecía un fichajazo lo que acabamos de hacer contigo. El tiempo nos está dando la razón, pero ¿cómo se fraguó un poco ese fichaje? Supongo que hablarías con Jaliel, hablarías con Alex, no sé de qué forma te convencieron para aterrizar en Carballiño. Bueno, yo rescindo en el Oviedo y nada, ya al poco ya me dice Javi, vente aquí, que vas a estar a gusto, vamos a hacer un buen equipo. Y bueno, sí que es cierto que a mí al principio un poco era un poquito reacio porque al fin y al cabo me metía, veía la plantilla y veía que no había gente, quiero decir. Y bueno, la verdad que luego fue muy fácil. Me llamó Alex, me llamó el míster, me comentaron un poco cuál era la idea, un poco el sistema que iban a llevar, la idea de juego. Me habían visto partidos, el míster me lo había dicho antes de llamarme, me dijo que bueno, que me conocía, pero bueno, me vio partidos, me dijo que le encajaba en el perfil que tenía de mediocentro en el proyecto. Y nada, luego la verdad que fue muy fácil porque el club el año pasado creo que hizo la mejor temporada de la historia hasta la fecha. Los jugadores estuvieron increíbles y ya te digo, pesó mucho la cosa de que Javi estuviera aquí, la verdad, pesó muchísimo y yo creo que no pude haber elegido mejor. Creo que es un club muy familiar, un club muy humilde, pero que tampoco nos falta de nada, sin duda, no nos podemos quejar de nada. Y ya te digo, un club que yo creo que está haciendo las cosas muy bien, que está creciendo muy rápido y creciendo muy bien. Y ya te digo que creo que es un sitio que cualquier futbolista joven que quiera disfrutar y quiera competir, sobre todo competir y disfrutar y hacerse futbolista, creo que es un sitio idóneo. Uh -huh. Y aunque tenías previamente a Javi ya aquí en Espiñedo y ahora la Poste también compartiendo con Enol, evidentemente has dicho que bueno, no os falta de nada, pero evidentemente al venir de un club pues más profesionalizado con el Oviedo, hay evidentemente ciertas diferencias que son insalvables, ¿no? Pero yo quiero que me cuentes qué fue lo que más te sorprendió de tu llegada, para bien, o algo que dijeras tú que no te esperabas y que dijiste, y que quedaras sorprendido al conocerlo, del club o de la villa. Bueno, sobre todo el trato tan cercano y familiar que tiene tanto la gente de la directiva del club como la gente de Carballiño, ¿no? Yo, bueno, por suerte o por desgracia, casi siempre he estado en clubes que han estado pues en el fútbol profesional y la relación con la gente de la directiva o la gente que está, bueno, en estos momentos del club más altos, no tiene nada que ver como es aquí. Quiero decir, aquí Alex viene a ver los entrenamientos y podríamos decir que no es uno más, porque no es uno más de los tres, sino que cada uno está dentro, pero puede tener una conversación como totalmente normal. Al fin y al cabo, desde el respeto, obviamente, porque hay que respetar, no hay que confundirse, ¿no? Pero sobre todo, ya te digo, la cercanía que tiene todos los empleados del club, tanto María en la lavandería, como los chicos de la cantina, José, el utillero, ya te digo, Fausto, Javi, los empleados de la clínica de Carballiño, que cuando necesitamos cualquier cosa, ahí están ya te digo, sobre todo la cercanía que por circunstancias en los clubes profesionales no suele ser tan así. Uh -huh. Sí, señor. Bueno, chicos, podéis continuar si queréis preguntarle algo más. Eu teño rondo aquí preparado. Cando me digades. Tes gana. Bueno, entonces tú, Fiti, quieres preguntarle algo más a Mangel? No, bueno, pues entonces sigo yo antes de que le hagáis la rondita y después también hay aquí unas preguntas. Eu antes do rondo voulle preguntar un así a nivel vestuario. Vale, que sepas que también te vas a tener que enfrentar ahí un par de preguntitas que no sé si son más ahora, un poco picantes, a lo mejor alguno que conoces. Bueno, algo hay por ahí. Que la gente quiere que dé aquí un poco de espectáculo. Sí, hombre. Bueno, pues sí, Darío sigue y continuamos. Así son dos preguntas en una, ya a nivel vestuario, si nos puedes contar alguna anécdota, pues, de todo tipo que te pasara aquí en Carballiño, o sea, en Arenteiro ou incluso en otras, a nivel vestuario. ¿Y quién dirías que es el más coñero a nivel vestuario? Buah, yo me río mucho con Cruchi. Uf. Con Adrián Cruz, para mí es, yo diría que hasta la fecha es el tío más gracioso que me encontré en un vestuario, pero sin ningún tipo de duda. Vamos, o sea, nunca... Bueno, es un tío que tiene ya 37 años y ya te digo, nunca vas a llegar. Él viene de Moaña y ya está ahí siempre suele llegar el primero. Y, o sea, es imposible que te encuentres a Cruchi un día borde, un día triste, que te responda mal, siempre de risas, de coñas, participe más, participe menos, juegue, no juegue. Ya te digo que para mí es una persona de vestuario esencial. O sea, juego o no juegue, lo que te aporta a nivel de piña es una locura, una locura. Oye, que te cuente algún día, que esto seguramente que no lo sabe, que yo lo sé, que te cuente algún día una anécdota nada más llegar a Guijuelo cuando era más joven, que te cuente la anécdota que tiene. A ver si te la cuento. Yo, esta anécdota me la contaron en el propio Guijuelo, así que mira tú. Se la tengo que preguntar, pero ya te digo, increíble. Al fin y al cabo, pues bueno, hay una diferencia de edad, quieras o no, pero da igual, es una... Yo la verdad que conocí a una persona increíble, increíble, increíble. Sí, señor. Yo te quería preguntar un poco por la competición, ¿no? El año pasado, poquito pudiste disfrutar de ella, por desgracia. Este año, pues evidentemente la estás disfrutando más. Seguro que la llevas siguiendo tiempo, ¿no? ¿Cómo has visto que ha evolucionado la competición? ¿Crees que está evolucionando a un nivel favorable en todos los aspectos, tanto deportivo como económico, como visibilidad? O si ves que hay alguna cosa que cojea y cómo crees que sería bueno modificar algún detalle para que la liga siguiera creciendo? Bueno, sobre todo creo que cosas a modificar, que creo que, por ejemplo, el club dio un paso adelante en lo que viene siendo, sobre todo, yo diría, los terrenos de juego. Creo que el año pasado Espiñedo, bueno, todos lo sabemos, no estaba en buen estado, ni mucho menos. Uh-huh. Creo que el club dio un paso hacia adelante y mejoró muchísimo tanto la iluminación como el campo. Creo que ningún equipo que venga a Espiñedo puede decir que el campo estaba mal, ninguno. Uh-huh. Y ya te digo, a nivel visibilidad, creo que, bueno, que cada vez, sobre todo por el nivel, que creo que el nivel cada día sube más, más jugadores dan el salto al fútbol profesional, los equipos del fútbol profesional cada vez empiezan a pescar más en primera red, que creo que al fin y al cabo eso es bueno, ¿no? Porque también dejan dinero a clubes, bueno, Barakaldo, acaban de pagar un traspaso por Maroán, Albacete acaba de pagar un traspaso por Javi, al fin y al cabo tienen visibilidad. Eso es que la gente está pendiente, que la gente ve la categoría y ya te digo, creo que está creciendo mucho, muy rápido y que el nivel está subiendo mucho. Y si ya te digo, tuviera que poner una pega, son, bueno, pues al fin y al cabo, pues eso, algunos estados del terreno de juego que más que nada son contraproducentes ya para tema lesiones, no por otra cosa. Al fin y al cabo, la probabilidad de lesionarte en ciertos campos es mucho más alta que estando no un césped perfecto, sino un césped en condiciones óptimas. Nadie pide que la hierba esté perfecta, ni que no haya barro, ni muchísimo menos, porque al fin y al cabo con los recursos que hay en esta categoría es muy difícil. Pero sí que es cierto que el club ha mejorado una barbaridad en eso y estoy seguro que dentro de 15 días, cuando volvamos a Espiñedo, que va a haber casi un mes sin pisarlo, va a ser una alfombra, estoy seguro. Y luego el miércoles contra el Barakaldo, después del Tarazona, va a seguir siendo una alfombra, Uh-huh. seguro. Y creo que eso es un paso que el club dio y creo que acertadísimo. Estuve yo el sábado precisamente en Espiñedo y después de todo lo que ha caído estos últimos días, etcétera, etcétera, el campo estaba pero impecable. La verdad que el trabajo está siendo impresionante y bueno, desde aquí darle, o mejor dicho, darle la enhorabuena al club por todos los esfuerzos que está haciendo en ese sentido. Y hablando un poco de ese tema y yéndonos un poco al partido de ayer, que evidentemente, pues tristemente el resultado no fue el esperado, evidentemente. Tú ayer, evidentemente, pues estuviste allí, ¿no?, en el partido. Quiero que nos cuentes un poco, porque me da la sensación de que estos campos nos está costando una barbaridad, ya no solo el campo, sino el condicionante de quizás del sistema de juego del otro equipo. Y creo que Jardiel lo ha recalcado muchas veces en rueda de prensa y yo concuerdo, y el otro día, pues, o sea, ayer me fijé bastante en el asunto, y es que sobre todo cuando el equipo está tan largo, cuando el equipo le buscan tan directamente a las bandas y hay tanta distancia entre metros, al equipo le está costando mucho esos partidos, esas transiciones y acortar lo que son las distancias, ¿no? Para poder estar todos juntos y defender un poquito mejor. Sí, hoy lo hablamos antes del entreno. Al fin y al cabo nosotros queremos ser dominadores, queremos, bueno, tener la posesión del balón y llevamos desde julio trabajando eso, que deben ser 180 sesiones de entrenamientos, trabajando lo mismo. Y la mayoría de los partidos pues se nos da bien y tenemos la capacidad, pero bueno, al final cambiar tantos automatismos, la manera de jugar, después de llevar 180 sesiones para un partido es complicado. Creo que entramos muy bien al partido hasta el minuto 30, creo que lo teníamos controlado, que no se nos habían acercado y bueno, tenemos una pérdida, una transición que bueno, nos meten el primer gol Y a partir de ahí, pues bueno, tuvimos el descanso, creo que volvimos a entrar muy bien en la segunda parte, creo que estábamos bien, no nos hacían peligro y bueno, ya con el segundo gol, bueno, creo que nos dejó un poco caos y bueno, ya el tercero pues nos acaba de rematar y sí es cierto que no estamos todo lo fino que querríamos en este tipo de campos. Sin embargo, creo que el día que fuimos a Segovia, que era un campo de circunstancias, parecidas, creo que el equipo estuvo increíble, rindió muy bien, pero bueno, sí que es cierto que el campo de Segovia no estaba tan mal como estaba el del otro día y bueno, no hay que esconderse y sí es cierto que hay que hacer autocrítica y bueno, intentar, pues bueno, si tenemos la mala suerte o la suerte de volver a un campo que, bueno, que no esté en las mejores condiciones posibles, pues intentar adaptarnos, intentar hacer el partido que hicimos en Segovia, que creo que el equipo compitió muy bien. Creo que se puede sacar muchas cosas de ese partido y nada, pensando ya en el partido contra el Lezama, que creo que va a ser un partido totalmente diferente a estos dos últimos que llevamos, un contexto totalmente diferente, un campo y un rival totalmente diferentes, un rival que viene en una racha increíble, la mejor de la temporada, y que va a ser muy difícil, Entonces, bueno, ya te digo, un poco hacer autocrítica, pero bueno, hasta hacer autocrítica hasta el miércoles. Miércoles ya pensando en Bilbao, trabajando y a sacar 3 puntos que queremos volver a ganar. Sí, quizás precisamente esa primeira media hora, lo destacable que fue esa media hora en cuanto a la presión tras pérdida, en cerrar muchos espacios a la salida del balón de Amorebieta, creo que fue lo que después os penalizó una vez concedisteis muchas pérdidas, muchos contraataques y etcétera, etcétera. Y creo que ahí, desde que perdisteis ese control, el equipo se fue yendo un poquito a menos, ¿no? Quizás. Sí, yo creo que teníamos el partido muy controlado, pero sin tampoco excesivo peligro. Sabíamos que iba a ser un partido largo y bueno, sí que es cierto que empezamos igual a jugar un poquito más como solemos jugar, un poquito más como tenemos interiorizado y bueno, en una pérdida en ese campo, pues bueno, nos cogieron una transición, un buen gol del rival que también, bueno, puede acertar, el rival también tiene su acierto, obviamente, y nada, nos penaliza y bueno, ya te digo, aprender un poco de estas situaciones, porque bueno, creo que en Segovia, ya te digo, coincidimos muy pocas pérdidas, muy pocos contraataques, estuvimos muy bien. Entonces, bueno, esto es fútbol, se ve que cualquiera puede ganar a cualquiera, entonces, ya te digo, hay que seguir, no relajarse, estamos en una situación privilegiada que creo que todo el mundo ha con los ojos cerrados. Entonces, bueno, trabajar, lo que te digo, autocríticos y a por el domingo. Y ya para terminar, y antes de dejarte con Darío, dos cositas muy rápidas. Te voy a meter un poco un aprieto, ¿vale? No, un poquito solamente, para que si te quieres, por si te quieres mojar. Y después un poco también te voy a empezar preguntando cómo ves al equipo de aquí a final de temporada. Sí que es cierto que ahora se prevén alguna que otra entrada más, ¿no? En estas horas y quizás fuera del mercado en la agencia libre. Pero ¿qué expectativas ves tú al equipo de aquí a lo que queda de temporada y cómo lo estás viendo evolucionar? Y hablando un poco del mercado de fichajes, comentábamos que eres el único quizás central disponible puro ahora mismo, ¿no? Por así decirlo, aunque vengas reconvertido desde este principio de temporada. Pero si tú fueras el Bigote, si tú fueras Alex Vázquez, ¿a quién pondrías a tu lado para jugar de central? ¿A quién ficharías en este mercado para estar a tu ladito ahí en Club Deportivo Arenteiro? Bueno, yo tocaría la puerta ahora mismo, así un poco de a ver cómo lo ve, a ver si le parece bien. Creo que Sergio Ramos todavía no firmó no firmó por Rayados de Monterrey. No lo sé, si hay manera de que, bueno, pueda descolgar el teléfono y a ver si hay manera, hombre, de que quiera, joder, volver a jugar un poquito, no sé, a ver. Sí, bajar al barrio, lo que se suele decir. A un central asturiano de Albacete, ¿no? También, podría haber, bueno, podría haber sido él también, sin duda. Tal cual. Y sobre lo otro, sobre lo del equipo. A ver, el equipo, el objetivo del equipo, el objetivo lo tiene muy claro. Sabemos quiénes somos, de dónde venimos y el principal objetivo es llegar a 45, 47 puntos, vamos a decir cuanto antes. Sabemos que estamos cerca, pero bueno, todavía hay que ganar partidos. A partir de ahí, el equipo es ambicioso, las cosas como son. El equipo es un equipo con mucha calidad. Me parece que tenemos un plantillón, sin duda. Si es cierto que ahora, bueno, pues tenemos salidas delicadas, gente importante, pero bueno, también tenemos un director deportivo que creo que es muy bueno. Entonces, bueno, sabemos que quien venga va a venir a sumar, que va a venir a aportar y que la gente que va a venir va a ser comprometida, sin duda. Ya te digo, el equipo es ambicioso, no se esconde, no se esconde porque no se esconde cuando le preguntan por cómo quieren acabar la temporada. Estamos a un punto del playoff, no lo sé cómo vamos a estar dentro de 5 jornadas. Igual estamos a 3 puntos del descenso. Ahora mismo estamos ahí arriba con un partido menos y no queremos bajar de ahí. Esa es la realidad y el momento en el que estamos. Entonces queremos alargarlo lo máximo posible. Si puede ser hasta la jornada 38, espectacular. Pero bueno, el primer objetivo es el que te digo, el hacer 45 puntos y a partir de ahí creo que más aún el equipo va a estar más tranquilo aún y creo que van a venir con cosas sin duda. A soñar. Pues nada, ya te dejo con Darío, que te haga esa rondita de preguntas y después acabamos con las preguntas de Instagram. Perfecto. Pois nada, son preguntas cortas, respuestas como tú veas. Empezamos entonces, ídolo futbolístico. Ídolo futbolístico, Cristiano Ronaldo. Una comida. Un buen arroz con bogavante puede ser. Caramba, no sabes ti ni nada. Oye, nos comentaron que el que hace bien los arroces ahí dentro del equipo es Lechu. Sí. No, hizo ya un par de ellos y una fideuá. Y sí es cierto que la fideuá le queda espectacular. Espectacular. Sí, es cierto. No se lo digas mucho, que si no... Sí, ¿eh? Un hobby. Un hobby, el pádel. Un ritual antes de un partido o manía? Manía sobre todo, me gusta mucho, tengo unas espinilleras personalizadas con una foto de mi familia y mía, y luego la otra la tengo personalizada, pues, uno con unos entrenadores que tuve en el final del Oviedo y con Javi, y siempre me gusta, bueno, pues darle un beso a cada espinillera y ponérmelas, siempre lo hago. Okay. Un amigo en el fútbol. Javi Moreno. El mejor y el peor recuerdo en el fútbol. Bueno, por suerte creo que peor, te podría decir que la lesión del año pasado, o cuando el año pasado perdemos el playoff contra el Córdoba en el Alcarángel, podría ser. Y el mejor yo creo que el día de mi debut y la posterior temporada que paso en el primer equipo podría ser, sin duda. Un sueño futbolístico? Pues bueno, ahora mismo intentar hacer historia delantero, ¿por qué no? Y un poquito más a largo plazo, intentar llegar lo más arriba posible, dentro de este mundo tan complicado y tan difícil que es el fútbol, y volver, pues bueno, intentar volver a tocar full profesional, ya sea de verde o donde sea. Y ya por último, reta a un próximo invitado. Me voy a mojar aquí, creo que no os lo esperáis, pero me gustaría que viniera José Pascual Alba, alias Pascu. Ya no es el primero. Como es conocido en el vestuario de la UC Iria. Hostia. Ilia Topuria, sí, señor. Joder, sí, señor, vale. Pues anotado y hay que traerlo porque ya no eres el primero que lo dice. Yo voy a sumar una preguntita a este cuestionario que se me acaba de ocurrir. No, te la voy a hacer más genérica para no meterte tampoco en un aprieto tampoco. ¿De qué equipo eres? ¿A nivel? A nivel fútbol, ¿de qué equipo eres? A nivel fútbol, yo siempre he sido del Real Madrid, desde siempre. Ajá. Desde Ya te ganó. Desde siempre. A mí, No, bueno. Yo desde que tengo noción, yo lo primero que recuerdo del Madrid fue el 6, aquel que ganó el Barcelona del Bernabéu, y desde ahí no sé por qué del Madrid, cuando, bueno, los últimos, yo empiezo a tener noción, el último año de Van Nistelrooy, y ahí luego ya claro, cuando vas creciendo, pues bueno, ya con el tema de Cristiano y todo lo que vino detrás, yo soy del Madrid. Sí. Ahí te enganchaste más todavía. Sí, ahí mucho. No, de hecho, ahora es que me dijo una voz maliciosa del vestuario de por ahí, que eras del Sporting de Gijón, y yo no me lo quería acabar de creer. Ni de coña, no. Vale. No, te lo juro, te lo juro que esto yo no me lo creía, pero yo no sé, sentía la necesidad de preguntarte. Eso no. Vale. Ya te digo, y ahora cuando acabemos a las 10:30 me voy a poner la sexta Que tengo muchas ganas de ver la entrevista de Edu con Cristiano, tengo muchas ganas de verla. Sí, señor. Bueno, pues entonces ahora vamos con las preguntas un poquito más comprometidas que han Sí, esas ya me dan un poco más de miedo porque ya me avisaron que me iban a enchufar bien, entonces bueno, a ver. No, bueno, a ver si me sabes decir de quién es cada una y voy a empezar con el primero. Y el primero te pregunta, ¿camiseta verde o camiseta rosa? Buah. Buena pregunta. Yo creo que es de Javi, sin duda, ¿no? Sí, seguramente es de Javi, ¿vale? Así es. Y a mí la camiseta rosa es que me tiene... La camiseta rosa me encanta. Me tiene enamorado, encanta, ¿no? Sinceramente. Sí. Es la mejor. Ya hablé... Tengo el armario... No sé si debo tener 8 camisetas rosas. Una para mi novia también, pero la camiseta rosa sí que es cierto que me gustaría que nos la pusiéramos más. Me encanta. Y más porque, bueno, creo que hay que cambiarle un poco la dinámica del día de Sestao. Creo que hay que darle otra oportunidad. Exacto, que no quede ese recuerdo malo de ella. Que no quede ese recuerdo del día que se puso la camiseta rosa y nunca más, no. Pero la camiseta rosa yo creo que hay que darle una gran tarde, sin duda. Bueno, hay dos compañeros que primero te leo una pregunta y después te leo la del otro, pero seguramente que me puedas contestar de la misma forma. Sí. Que me dicen aquí, ¿cómo de buen poeta te consideras? Y que nos expliques por qué te llaman eso. El poeta. No, pues el míster un día estábamos viendo un vídeo de defensa, de despejes y tal. Y nada, sale un despeje que controlo el balón con el muslo y la pego para arriba, que vamos, que tarda en bajar el balón 2 segundos. 2 segundos. Y salta Raúl, poesía, eso más que poesía. Y desde esa me llaman el poeta de Candás. Exacto, porque el siguiente te pone el poeta de Candás, de hecho. Eso es. Y ahora, cada vez que pego un balón que viene, digo, buah, la voy a reventar. Y salta, poesía, poesía, el poeta de Candás, el poeta de Candás. Y ya ahí saca las rimas el poeta. Que me llaman el poeta de Candás, ahora sí. Bueno, sí, y vamos con la última, que por ser última no es menos importante y me parece muy interesante. Vamos a ver. Me dice, ¿puede deleitarnos con la imitación de José Lutillero o Jesús Vidal de Campeones? O las dos, o ambas. Buah, a José la verdad es que lo pongo loco, ¿eh? Lo pongo muy loco, José. Yo creo que es muy fácil de ponerse loco también. Uf, lo pongo. Uf. Me da un poco de vergüenza imitar a José, pero no sé. No sé si me va a salir, tengo mucha presión. Malo será, bueno, hombre. Un par de frases, aunque sean. A ver, tío. Mira, a ver, tú que estás aquí, tío, no estás haciendo nada. Mira, a ver si le coge la toalla, no deja para tirar y... Tú, chaval, estás perdido, tío. Siempre. Lo haces bien, tengo que decirlo que lo haces bien. Lo pongo, de verdad, que digo que vamos, me paso con él, pero le tengo un cariño increíble también. Sí, no, eso es muestra de cariño seguro, sí, eso está más que claro. Tenemos una relación amorosa bastante importante, de amor-odio, podríamos decir. Aunque se queje y aunque sea un poco así fanfarrón, seguro que es todo un amor. Sí. Ya te digo que a él le gusta. Además, está en la opción Alberto Vestuario, está siempre en el vestuario y le metemos mucha caña, pero bueno, él también nos atiza a nosotros también. Ah, sí. Lo tengo visto yo alguna vez, eso. Es un grande, es un grande. Bueno, pues nada, hasta aquí las preguntas, hasta aquí un poco la entrevista y la verdad que pues yo por mi parte ha sido un placer tenerte aquí. Estás invitado, ya sabes que siempre que quieras y nada, vamos a ver qué nos deparan estas últimas 2 horitas y poco ya que quedan de mercado y a ver qué nos tiene preparado el Bigotes, ¿no? Sí, perfecto. Yo creo que van a venir, bueno, son buenas noticias, sin duda. La gente que venga a muerte con ella y ellos a muerte con nosotros. La cosa está clara. Y nada, un placer venir aquí a charlar con vosotros. Me he echado una risa, me lo he pasado muy bien. Ha habido tiempo para todo. Y nada, ya sigo. Nos vemos por Espiñedo o por Lezama si hacéis un tour. Así que nada, un abrazo grande y seguir haciendo el podcast, que creo que hacéis una labor importante para el club y para darle visibilidad. Pues muchas gracias, Ángel. Gracias, Ángel. A vosotros. Gracias a ti. Hasta logo. Hasta logo. Pois aquí estamos de novo e hai que falar, como non, desa derrota, esa derrota contundente 3-0 en terras vascas, un campo complicado, estaba difícil de xogar o campo outro día alí por Vizcaia, pero bueno, derrota. Ahora analizaremos un pouco as claves do que foi ese partido. Se queres introducirnos cun breve resume, Milito. Sí, nada, a verdade é que o partido pois é moi fácil de analizar, né, que non tuvo demasiada historia, por así decirlo, non? Creo que foron uns 30 primeiros minutos, como falábamos na entrevista con Ángel, donde se viu un Arenteiro moi dominador, moi mandón. Sí que é certo que lle faltou un pouco de mordente ofensiva, sobre todo. Tuvemos esa ocasión de Pascu con 0-0, donde casou dentro da área e puido facer o 0-1, pero sí que é certo que ao pasar esa primeira media hora parece como que, non sei como chamalo, se o equipo se desconectou un pouco, se o Amorebieta detectou un pouco as rasgaduras do Arenteiro, pero sí que é certo que eles se acrecentáronse nese final da primeira parte, e con eses erros nosos, sobre todo en pases, en saídas de balón, en controles, un pouco tamén polo estado de céspede, que evidentemente canto peor está tes que ser todavía máis preciso, non? E esas perdas de balón pois páganse moito máis, pois creo que aí foi o debe do equipo e o que matou o propio Arenteiro. Chegábamos alí con solamente 14 xogadores de campo, ou 13, no, 13 xogadores de campo, dous porteiros, claro, unhas condicións especiais, non? Un equipo con baixas na defensa como a de Javi Moreno, que non puido nin xogar o seu último partido como xogador verde, que non, bueno, seguramente tampouco houbera xogado pola situación na que nos topábamos, ou a que se topaba el co tema do traspaso, e creo que o equipo pois outra vez volveu sufrir nos mesmos erros que o fixeron perder noutras ocasións. Non sei, evidentemente, de quen foi culpa outro día, ou simplemente pois de que o Amorebieta pois estuvo moito máis acertado, porque evidentemente ata un 0, o perigo xerado polo equipo vizcaíno pois foi prácticamente nulo. Chegou a segunda parte con ese 1-0, o equipo seguramente gardouse no vestuario e seguramente pois Jardiel. Fixera algunha modificación ou quizáis algunha modificación táctica, non, por así decirlo, algún axuste, e deu paso a meter a Adrián Cruz, bueno, quitar a Adrián Cruz pa meter a Curro Rivelott. Víanse trazas de outro inicio un tanto dominador, pero pouco durou outra vez. Chegou ese 2-0 moi rápido, creo que os 10, 15 minutos da segunda parte, que xa, como dixo Ángel, matou o equipo nun erro do porteiro novo, que se estreaba como porteiro titular, que, bueno, a min hasta ese momento me estaba parecendo un portero de garantía, solvente, sen moito traballo tampouco pola parte do Amorebieta cara a súa porta, pero que sí que é certo que o mellor a inactividade fíxolle cometer ese erro, pero bueno, son cousas de fútbol, tampouco vamos aquí a matar a unha persoa por un erro, que aínda que foi bastante obvio, pois evidentemente pois non podemos tachar a un porteiro por elo. E nada, a partir de aí creo que o partido non tuvo moito máis que contar, aínda por encima chegou o terceiro mazazo nun erro defensivo pois de bulto, creo que de desconexión, quizáis xa un pouco de estar desconcentrados, porque, bueno, evidentemente gáñanos ese balón por arriba tras o saque de falta e o dianteiro Selma remata solo na área pequena, pois falaba un pouco de que xa esa xogada reflexaba o sino do partido. E ata o final do partido, pois non creo que haxa moito máis que contar cun partido acabado, que o único que agardábamos todos era que o árbitro pitara o final do encontro e nada máis. Non creo que non haxa máis que contar pola miña parte respecto ao partido. Vou facer un pequeno inciso neste momento, despois, após resumen, xa que estamos en última hora, nas últimas horas de mercado, publica o señor, iba a chamarlle periodista, pero realmente non sei como chamarlle, Ángel García, cazurreando, bueno, pois insinúa unha posible chegada de Alex Blesa, que acaba de rescindir co Ceuta, a Espiñedo. Pois a verdade é que me sona bastante o nome deste xogador, non o había visto todavía, que a verdade non estaba moi atento ao móvil, máis que para dous cousiñas que andaba facendo aquí, pero non me dou conta. Ahora, mentras vos intervides polo tema do partido, que creo que tamén anda por aí outro tertuliano que se vai engadir a conversa, pois poderemos falar un poquiño máis de el pero bueno, parece que hai aí un interés, non? Se o digo Cazurro, seguro que algo de razón leva. Sí, nós tamén así a última hora de mercado tamén incorporamos agora mesmo a Carlos de Inglaterra. Boa noite, que tal? Boa noite a todos, que tal? Que tal estamos? Bueno, aquí estamos, Carlos. Especial mercado. Tic-tac. Eso mesmo. Pa min hoxe é o interesante da película, non? O de onte, pois, pouco hai que comentar, desafortunadamente. Bueno, Pois sí. podemos seguir comentando do partido e despois xa podemos darlle rápido estas dúas fases, non de pose previa e logo xa introducirmos en materia. Fiti, non sei como viches ti o partido de onte, se tes así algunha cousiña máis que engadir, antes de que continúe aí Carlos tamén dando a súa opinión. Na, é que a primeira parte non a puiden ver, estaba no coche, pero bueno, o que decía Radio Galega é que dominio absoluto do Arenteiro. Bueno, por desgracia chegou ese gol que, bueno, decantou ao final o marcador. Vale, era un 0, pero o baixón anímico que deu o equipo notouse moito. Eu, así como unha apreciación persoal, notei que o equipo na segunda parte non saliu enchufado. O sea, despois está o error do porteiro, nada máis que comentar, que xa comentaches ti, pero sí que notei que todos os balóns que colgaban sempre perdíamos o segundo balón, nunca estábamos atentos a ese rexeite, que ao final sempre te dá un ataque máis. Notei que o equipo estaba moi, moi, moi desconectado. Xa non sei se físicamente ou mentalmente solo, pero notei que non éramos o equipo de sempre, sabes? Un equipo que sale a loitar todos os balóns, como que nos deixamos levar. O claro exemplo é o terceiro gol, o sea, non é que remate solo, é que o balón calle a Curro, neste caso, é que non é capaz nin de despexar, sabes? Quédaselle o balón morto entre nas pernas, despois chega o dianteiro, pumba, gol. Notei unha desconexión preocupante nese partido, espero que solo sexa nese partido, pero creo que xa pasou en Sestao tamén algún día, así en outro partido, que cóstanos moitísimo coller esos segundos balóns. Nótase que Sí. un equipo que nos gusta de xogar eso. Sí, sobre todo se non estamos xuntos, non cóstanos moito facer esas segundas xogadas. Eu unha cousa que tamén botei en falta, non sei se a botáchedes vos, bueno, a ver se volve aí Carliños, que debeu ter algún problema co ordenador, foi o tema do bagaje ofensivo. Creo que tamén foi bastante pobre en comparación de outros partidos que aínda que consigueras colleitaras, mellor dito, a derrota, o Arenteiro casi sempre as súas tres, catro ocasións de gol claras sempre as deixaba, non? Sí, a ver, eu polo que escoitei na radio na primeira parte, hubo así algunha ocasión, pero tampouco foi así moi clara. A de Pascu, Pero que solamente. É que na segunda parte foi Sí, parece unha desolación. O equipo parecía que estaba como un pouco desconectado ao partido, non sei se era un pouco o terreo de xogo, as condicións que se deron de que xusto en un error individual chegou o segundo gol, o primeiro minuto 30, cando parecía que o Arenteiro empezaba a meterse no partido, non sei, un cúmulo de cousas que quizáis non se acabou de encontrar dentro do partido o Arenteiro e non sei, vímolo bastante incómodo, cousa que non é habitual, ver o equipo non xogando o que o equipo quere xogar. Bueno, pois hai partidos que se dan así, afortunadamente en toda a temporada pois vímolos dúas, tres veces. Bueno, partido para olvidar, creo que eso, non se encontrou cómodo, tamén non creo que sea unha situación fácil, non? Mitad de mercado a falta de poucos días, os xogadores seguramente sabían o de Javi, que podría salir, algún xogador tamén podría salir, incorporacións, bueno, non sei, días complicados, moi poucos recambios, que eso tamén supoño que irá na cabeza dos xogadores que están Sí, no eso campo, condiciona non? moito. Dosificarse un pouco porque sabes que non vas ter a nadie que che poida facer o recambio no minuto 70 se non das máis. Bueno, pois un pouquiño cúmulo de cousas de todo que fixo que o equipo non se topara cómodo prácticamente ningún momento do partido. Sí, no, en absoluto, en absoluto, en absoluto se encontrou cómodo, nada máis que nesa primeira media hora, donde repetimos tampouco é que viras un Arenteiro dominante no sentido de crear moita produción ofensiva, pero sí que é certo que, bueno, que a medida que foi pasando os minutos, quizáis un pouco tamén pensando no tema de dosificar, porque ao final é o que falábamos, só había tres recambios de campo no banco, e bueno, evidentemente pois é moi complexo afrontar así un partido en toda nunha primeira ref, non? Xa é complicado nestes casos, cando pasan mil veces en categorías rexionais, pois imaxinémonos nestas divisións tan altas e de tanto nivel, non? Sí, a ver, <clears throat> ao final é o que dixo Darío, estamos nun mercado no que somos un equipo super humilde, que sabemos que nos están tocando todos os xogadores, eso ao final tamén lastra no vestuario. Quero pensar que o que pasou o domingo é unha cousa dun día, bueno, ahora volveremos á calma, esperemos que algunha sorpresa do Bigotes, e volver á rutina, volver á rutina, volver a facer vestiario e volver á idea de xogo que temos. O mellor que podemos facer, traer os tres puntos de Lezama e continuar. E xa se verán, veránse as cousas de outra maneira despois tendo dous partidos seguidos na casa, evidentemente. Bueno, eu hoxe non entre tanto lío de fichaxes, de entradas, de rumores, de preparar o programa, de decir como íbamos a xestionalo, olvidámonos un pouquiño de facer as notas previas, pero podémolas facer xa en directo e ir dando cada unha as nosas notas, e pa despois xa pasar o que é a previa do encontro do próximo domingo. A ver se volve Carlos, que non sei aí os problemas que está tendo, pero bueno, Tiña de momento un problemilla co router. Sí, vale. E nada, eso, podo empezar eu mesmo se queredes, e ímoslle dando para despois xa pinchar a clasificación e pechar o tema do encontro da Amorebieta, que, bueno, como decimos, tampouco ten moita máis historia, porque foi un partido, pois, a verdade que bastante malo para o meu forma de ver, pero bueno, que todo o mérito dos rapaces por intentar ir dar esa cara a cara onte en Amorebieta. Eu vou empezar pois falando do MVP, que para min o xogador máis destacado onte de Club Deportivo Arenteiro pois foi Enol, que foi un pouco o xogador que máis o intentou, que máis se tirou o equipo ás costas, que incluso ao final tuvo algunha ocasión pa facer gol, e que dá igual que como vaya o equipo, como vaya o resultado, e como este o partido, que non negocia esforzo, e iso é unha cousa que dende aquí se agradece moito, e a verdade que creo que pa min foi do pouco destacable onte en Terras Vascas. Logo, falando do pra esquecer, pois evidentemente, sabéndome mal, pois debutar cunha actuación desa maneira, non, na que fallas nese segundo gol e bueno, tes esa mala sorte de errar, pois teño que poñer a Adri López, pero bueno, estou seguro que seguramente teña que volver a repetir o fin de semana, e cun pouco máis de rodaxe, seguro que as cousas van ir mellor e coa confianza de todos os compañeiros. Logo no incordio vou a poñer ao centrocampista Benhamed, me parece que na segunda parte, sobre todo, fixo un pouco o que quixo, non? Sobre todo nesas transicións de área a área, chegando incluso, acórdome dunha xogada que colleu o balón no frontal, no pico na banda esquerda, regatea creo que a Martín Solar e chega ata área pequena e casi consigue marcar, e a verdade que foi un bo dor de cabeza. Podemos nombrar a outros nomes como Selma, que fixo dous goles, ou Caxo, o autor do primeiro, que a verdade fixo tamén moi bo traballo durante todo o partido, e a verdade que nos trouxo dores de cabeza, pero quédome con Benhamed, e a verdade que me parece un xogador moi a ter en conta. E en canto ao Romerito, pois evidentemente vai ser un pouco xusto dar esta nota, me parece a min, pero sobre todo polos condicionantes dos 15 xogadores e de todo o que contaba, pero bueno, ao final o que manda tamén un pouco o resultado, e ao mellor pois non saber transmitir as ideas que quería transmitirlle, sobre todo quizáis tras ese descanso donde o equipo pois non reaccionou como se agardaba, voulle dar un 4 desta vez a Jardiel, pero bueno, non é algo que deba preocupar porque bueno, sabemos todos os condicionantes que houbo onte, que era un partido un pouco atípico por esas condicións, non? Valga a redundancia, e nada, pois aí quedan un pouquiño as miñas notas do encontro de onte. Non meter eu o incordio Romerito en plano, pero bueno, aí queda rapidamente, pasamos. Non sei se queres darlle tú primeiro, Fiti, ou queres que... Sí, veña, así debutamos na sección. Veña, vamos aí, así me gusta, ti tú. Vamos alá. Pois aí está, MVP, notas do Casemiro e do Carballiño. MVP, sinto moito dicilo, pero non vou poñer a ningún. Non, o sea, o partido foi nefasto, non vin que destacase nadie, entón non vou marcar esa casilla, non? Para esquecer, pois eu diría o partido enteiro de Club Deportivo Arenteiro. Esperemos que non se repita moito o que pasou onte, e esquecelo como un día nefasto, xa está, nada máis que dicir. Como incordio, pois eu diría o estado do terreo de xogo. O sea, facía tempo que non veía un terreo nesas condicións. O sea, recordaba o Espiñedo cando chegou aquí o Atlético de Madrid. O sea, embarrado, imposible xogar o pelota, nada, que limitounos moitísimo o noso estilo de xogo. E como Romerito, pois, debutar con un suspenso é jodido, pero eu poríalle un 3. O sea, creo que non leu ben a segunda parte, sobre todo, porque a primeira non a puide ben, pero sí que vin cousas que vin o equipo algo perdido e non foi quen de correxilo. Entón, imos debutar así cun suspenso. É que sexa o último. É que sexa o último. A ver se non me pillan manía. No, home, Jardiel, que quérenos ben, ademais, nesta casa quérenos ben. Exactamente. Sobre todo o con Tertulio, que vai aí, está aí a piques de entrar, está aí esperando para entrar, pero sobre todo a este en especial. Dalle paso, Exactamente. Está aí agardando, Sí. por certo. Non, dalle paso. Antes de Sí. de seguir. Sí, pódolle dar paso, vamos. Sí, meter aquí, vamos, dalle paso. Mete aí, aínda que sexa con calzador. Con calzador, exacto. Eu non quero dicir eso, porque sona mal, ó. No, eu sei que este home, eu tamén, que el sabe tamén, leva un fin de semana complicado como o meu. Hoxe acordeime moitas veces del, debe de estar pasando jodidamente, e dou fe de que así foi, pero prefiro que o explique el de mellor maneira, que o fai dunha maneira máis personal, máis propia. Pois aquí temos de novo a Carlos de Inglaterra. Un tempo hoxe. A ver se agora respeta a conexión. Parece que hai campos magnéticos tratando de interrumpir a miña entrada hoxe. No, o único que quería engadir antes, sobre o partido que iba a dicilo, que non hai moito que comentar antes de empezar cas notas, é que eu o pouco que lle vin ao Amorebieta, que foi un partido contra a Cultural Leonesa na primeira volta, tamén en Urritxe, que ao final lle empata a Cultural no descanso, pois fixo un planteamiento moi similar ao que fixo onte, incluso indo un cero por diante, pois seguiu sendo moi valiente, atacando moito ata o final, e a Cultural pois foi capaz de empatar naquel partido. E onte pasou un pouco o mismo, con ese 1-0, e a pesar da necesidade de puntos do cuadro vizcaíno, pois na segunda parte seguiron atacando e arrollaron completamente a un Club Deportivo Arenteiro que despois desos primeiros 30, 35 minutos foi unha sombra do que foi o comezo e do que adoita ser esta tempada. Partido para esquecer, segunda, para min, mala actuación da temporada despois do nefasto partido na Ruta de la Plata, xusto antes do parón de Nadal, e nada, a tratar de facer tábula rasa, de empezar de cero, e aproveito xa para dar as notas, xa que estou aquí e cheguei un pouco tarde. Sí. Pois xa as dou, e vou copiar ou seguir un pouco o estilo do Casemiro do Carballiño e non podo destacar ningún MVP, a verdad, no partido de onte. Estuve pensando en darllo de forma honorífica a Largi, porque me está parecendo un dos mellores xogadores desta tempada, e onte nos primeiros 30, 35 minutos, pois fai un par de accións illadas que son marca da casa del, xogador como solemos considerar aquí, xogador de culto, e ese estilo de xogadas que nos namora, non? De presionar moi arriba, de robar balón, de salir rápido, de bascular un lado pa outro, pero bueno, vamos deixar ese MVP honorífico a Tarsi pa outro partido no que consigamos unha vitoria, e o de onte o deixamos en vacío. Para esquecer, teño que dicir que pa min a nota máis negativa do partido de onte pois foi o banquillo tan curto que levamos a Urritxe, digamos. Non fomos capaces de facer ou de aproveitar os cinco cambios. Ben é certo que as circunstancias non estaban con nós, por temas de lesións, como de Diego García, con temas de cartóns, como Javi Moreno, despois as xa sonadas baixas e a ausencia de altas, pero en primeira federación, a pesar de ser un partido cara final do treito de fichaxes ou do mercado invernal, pois penso que non dá moi boa imaxe eso de levar a Milito, creo que dicía dous xogadores de campo, creo que foron tres, non, ao final, creo que fixemos tres cambios. Tres, sí, tres. Non sei se tres cambios e o porteiro suplente. Había 15 xogadores na convocatoria, digamos, ou 15 xogadores que se desplazaron a Urriche. Incordio, pois Incordio hai unha. Unha morea de xogadores que podíamos destacar, non? Milito creo que destacou a quen destaca Ben Amé, non? Destaquei a Ben Amé, sí. Eu tiña un nome que se me pode ocurrir é Alex Elma, que me pareceu moi ben, pero vou destacar principalmente a Pablo Hervías, que me parece que fixo un partido moi, moi, moi bo. Creo que ao final el non viu porta, pero sí que penso que foi ese xogador que pois ben en asistencias ou ben en xogadas de transición e o contragolpe nos fixo moito, moito dano, e a verdad que non soubemos parar a Hervías, que é un xogador de moitísima calidade, eso xa o sabíamos nós e xa o sabían no corpo técnico. E a verdad que sorprende, non, o Amorebieta, despois do visto onte, ca plantilla que teñen, polo menos nome por nome, pois que estén tan abaixo, non descartemos que o de onte sexa un punto de inflexión pa eles e lles dé vida pa tirar para arriba. Nunca, co fútbol nunca se sabe. Romerito, pois onte o partido de Jardiel, pois tampouco se lle pode avaliar de forma moi exhaustiva, tendo en conta que había unha convocatoria de 14, 15 xogadores, moitas baixas no once titular, moitas baixas de xogadores que ata agora foron titulares indiscutibles e seguramente pois aínda non houbo tempo para facer os axustes que fan falla pa devolver o equipo ao nivel que tiña. Pero sí é certo que como Amorebieta, especialmente na segunda parte, eu sempre destaco de Jardiel que me gusta que na segunda parte sempre insufla os xogadores, non, de moita vitalidade, de moita motivación, que sempre salen moi moi enchufados, pois o Amorebieta tanto na primeira parte no Espiñedo, que se recordades fai do minuto 45 a 60, o primeiro cuarto da segunda parte fai un partido espectacular, e onte na segunda parte pois bárrennos, entón pois suspenso para Jardiel do Bato, e voulle dar un 3 ou un 3,5, 3,5 polas circunstancias, pero bueno, sin dúbida el fixo autocrítica na rolda de prensa, non a escoitei enteira, escoitei uns estratos e el é consciente dos problemas que houbo onte, digamos, da dificultade que traía o partido a priori, e obviamente, pois, si si aparte de eso, pois temos erros, pois o equipo rival, si os aproveita e capitaliza neso, pois vai ser moi, moi complicado. En unha categoría tan igualada como esta, pois vas a casa do colista e cómeste tres goles e non pasa nada, non? Non pasa nada. Totalmente. Entón, pois, así o fútbol é así, a recuperar. Como dato curioso, outro equipo que non xogou a semana pasada, o Barakaldo, tamén perdeu na casa. Tamén perdeu, nun resultado tamén sorprendente para min contra o Irún. Contra o Irún. Entón, pois bueno, ao mellor esa semana extra de descanso, pois quitoulle ritmo de competición aos dous equipos, aínda que a mostra é moi pequena para sacar conclusións. Moi boa actuación de Victoria Emil nese partido, dando unha asistencia e pouquiño a pouco vai entrando nos plans do adestrador e a verdade que moi ben, sinceramente. Bueno, Darío, Bueno, pois rapidamente vou dar as miñas notas. A verdad que Bueno, antes de que des as notas, non te quero cortar, a verdade é que non nos acordamos hoxe, pois tamén estamos falando dos movementos. O primeiro movimento do día en clave CDA foi a salida de Joao Díaz hacia Logroño, non? Bueno, xa adiantaba, creo que era La Región, que o central portugués non iba a continuar. A primeira hora casi da mañá, pois xa se anunciaba esa rescisión e bueno, o central portugués deixa de ser xogador de Club Deportivo Arenteiro e viaxa con destino a Logroño. Nada, comentalo porque, bueno, evidentemente, pois está aí a cousa. Exactamente. Nada, xa non sei. MVP, realmente non tiña nadie en mente cando te podes pensar algún xogador que destacara positivamente no partido por encima do resto, pois tampouco non percibía así ningún nombre, no, pero gustaríame destacar a figura do todocampista Cruchi. Aquí sacamos unha serie de datos fai un par de semanas, creo que foi, Monográfico. Monográfico. De Cruz Juncal despois de prácticamente 2 anos en blanco a nivel minutaje e rodaje de competición, e aí saliu, pois bueno, a cumplir, non? Non destacou positivamente, evidentemente, pero aí está, non? Gustaríame destacar a figura de Cruchi, que se alguén o daba por morto ou se alguén pensaba que neste mercado de inverno tiña xa a maleta feita e posta fora da porta para abandonar o Carballiño, pois bueno, titularidade de novo de Cruz Juncal o sábado, o domingo, perdón, en terras vascas. Para esquecer... A Cruchi, perdona Darío, a Cruchi mételo na categoría de MVP, pero podrías metelo en calquera das catro, incluso na de Romerito, poderías dicir Cruchi tamén. Exactamente. Pero bueno, para esquecer, terreo de xogo. Creo que o partido outro día estaba mal, non rodaba nada o balón e incluso por zonas hasta se vía como demasiado duro, non? Como se estuvera así como congelado e bueno, evidentemente nesas zonas do norte, aínda por encima polo que se veía no paisaje, debían estar nunha zona, aparte de preciosa, alta, non? Debía estar nunha zona excesivamente especial pa coidar os terreos de xogo e bueno, pois que se lle vai facer, non? Pero bueno, destacámoslo aí negativamente. Xogador incordio, Selma, poderían ser tanto Pablo Hervías, tamén nombrou Milito a Benhamed, pero bueno, Selma tamén gustaríame destacalo, non? Marcou nos dous goles e bueno, aí queda o seu nome. Romerito, vou ser un pouco máis flexible co míster e creo que dadas as condicións de final de mercado, terreo de xogo pouco practicable, 14 xogadores de campo, bueno, vamos de dar o beneficio da dúbida con este 4,5, vamos de dar un pouco de chance e vemos, vamos de dar a esa oportunidade de novo en terras vascas este domingo alá por Lezama. Así que nada, non sei se queredes comentar algo máis do partido. Non, non hai moito máis que comentar, que bueno, seguimos despois desta xornada cun partido menos, sexta posición, 32 puntos, a un punto de playoff, como dicía Carlos, Barakaldo tamén perdeu, gañaron en esta xornada, se non recordo mal, Nástic e Real Sociedad B, Ponfe e Cultu empataron os seus partidos, tampouco abriron moita brecha, e bueno, que todo se va comprimindo un pouquiño máis, que todos os equipos de abaixo, uns máis que outros, van gañando, e que hai que seguir mirando adiante, pero sen descuidarse do que vén e a donde vemos, que vamos ahora pa Lezama, non? Exactamente. Pois nada, se queredes marchámonos entonces pa alí, pa Lezama. Facemos esa previa rápida de... Moi rapidiña. Uh -huh. Pois veña, vémonos agora, falamos dese Athletic Bilbao B Arenteiro. Pois aquí estamos, música nostálxica para esta previa. Recordos de Vietnam, non? Recordos de País Vasco, mal partido, pois aquí volvemos de novo outro fin de semana e o domingo que toca Bilbao outra vez. Pode ser que fora o partido 3:15 ou 3:30, que vira o mal. 3:30 o partido, eh. 3:30, sí. Uh -huh. De sobremesa, partido de sobremesa. Totalmente. Pois nada, pois un partido un pouco do... Sí. Sí, eu podo falar moi breve, xa aparte do análisis que fixemos do filial vasco na primeira volta, acordaros dese partido que foi un pouquiño punto de inflexión pa Club Deportivo Arenteiro cando se queda con 10 e consigue a victoria. E nada, a verdade é que chegamos nun momento que a verdade é que non é o mellor momento pa visitar Lezama, por todos os condicionantes. Por primeiro de todo, Evidentemente non estamos nunha xeira mala, pero bueno, estamos nunha situación un pouquiño delicada tras esta derrota e todo o trajín de xogadores que poda haber e que houbo nestas últimas fechas ou datas. Vamos xogar contra un rival que leva tres victorias consecutivas neste xaneiro, neste mes de febreiro comezado, as tres gañando por 2 goles a 0, 6 goles a favor, levan sen encaixar gol tres partidos. Hai figuras que están indo a máis, como a de Ibai Sanz, un xogador que me parece que ten unha pinta espectacular, xogador como Endika Bullán, que estaba no Barakaldo e chegou ahora, bueno, este ano ao Athletic B, un extremo dereito que lle está collendo o pulso á categoría e que outro día fai un tremendo golazo en Zamora pa sellar o 0-2, e que ten xogadores moi peligrosos, que é un filial dos que sí que lle gusta salir a xogar, dos que sí que lle gusta salir a propoñer, dos que sí lle gusta salir a mandar, e vai ser un contexto totalmente diferente a todas as visitas que tivemos ao País Vasco e en concreto á zona de Vizcaya. Non vai ter que ver con ningún dos partidos. Entón, creo aínda que este partido vai ser moito máis complexo do que vimos xogar en Urritxe, pero pouco a pouco recuperaremos efectivos, pouco a pouco sumaránse efectivos para a causa, como decía un presidente, al loro que non estamos tan mal. Eu, a verdad que non estuve seguindo o filial do Atleti, pero pola xeira de resultados ultimamente parece que, bueno, xa sabemos como son os filiales e sobre todo cada ano suelen desmantelar ou suelen facer moitas cambios con respecto á temporada pasada. A min na primeira volta no Espiñedo non me transmitiron moito e de feito na segunda parte ou na primeira parte con vento a favor, pois fomos capaces de levar a vitoria, pero ahora sí que parece que é un equipo moi perigoso, tres vitorias consecutivas, e non é o, como dixo Milito, o mellor momento para ir a Lezama. Seguramente ahora na hora e 40 que queda de mercado, pois haberá incorporacións que completen a plantilla do Club Deportivo Arenteiro, pero no fútbol, obviamente as cousas non son tan rápidas ou tan instantáneas, vai haber moitos cambios no grupo, vai levar tempo pois desenvolver esa química, coñecerse entre os xogadores, entón pois eu anticipo o que vai ser unha visita moi moi complicada, e vai ser unha visita do calibre da que fixemos, por exemplo, ao País Vasco na primeira volta a outra provincia, a Guipúzcoa, cando fomos a Zubieta. A Real B tamén era ese tipo de filial que lle gusta ter o balón e plantexar un fútbol máis ofensivo co fútbol típico do País Vasco ao que estamos acostumbrados ultimamente. Sí. Tedes algunha pincelada máis que comentar do partido sobre o rival? Vai xogar Sanadi ou non? No, Sanadi eu penso que non, porque de feito outro día foi eu non o agardaba, foi convocado no partido contra, o sea, o Betis Bilbao. Creo que non xogou, me parece. Eu pensei que o fichaban pa foguealo no filial este ano, pero bueno, se xa o levaron convocado outro día co primeiro equipo, entón mellor entra aí en dinámica. Ten pinta que non, ten pinta que é un fichaxe xa para estar xa dende o minuto un. A verdade non sei se lle fixeron ficha do filial ou ficha do primeiro equipo, eso sí que non o sei, pero non creo que vaya a xogar moitos partidos co filial. Me dá a min a sensación. E bueno, eso nada, es un pouco o que podemos contar respecto ao Atleti de Bilbao. Respecto a nós, Fiti, que nos podemos esperar pa o próximo partido? Evidentemente, hoxe facer unha alineación vai ser complexo ou polo menos difícil de facer. Entonces non sei que Arenteiro Igual co paso dos minutos vamos poder facendo Igual sí. mellor alineación. Igual sí. Entonces non sei que agardas pa o partido do fin de semana, Fiti. Agardo que sexa todo o contrario deste fin de semana. O sea, imos a un campo que vai ter un céspede espectacular, imos poder propoñer e a batuta na mao de Solar e a ver se empezan a caer os goles dos novos. É que non hai outra que volver ao que solemos xogar e a ver se cae esa victoria que nos volvería a relanzar e sobre todo dar moitísima confianza no vestiario e que sobre todo se os novos pudiesen aportar positivamente. Creo que sería moi positivo po vestuario, po equipo e sobre todo para eles, para meterse xa na dinámica de grupo e relanzarse. E mira que vimos dunha derrota, tampouco unha así, unha crisis, no, pero bueno, tal e como se produxo, así os últimos partidos que, bueno, foron como foron, creo que é momento de cortar a racha do Bilbao. Pois sí, a verdade que sí. Non sei, entonces, bueno, contando un pouco os xogadores que temos, É un unha pouco porra. o que chegará. No, bueno, antes da porra, pois lanzadevos a facer, podemos facer eso de central 1, central 2. Oh. Non sei un pouco como vedes os postos que son seguros. Seguro é o porteiro. Bueno, Jordan. ou non. Bueno. Nah, non creo que lle vaya que o vaya a marcar así, o sea, conocendo así un pouco a Jardiel, non creo que faga eso. Sí, credes que vai repetir a Adri López? Sí. Eu creo que sí, sí. Sí. Bueno, a priori estamos dicindo aquí que é complicado facer a alineación, creo que nunca o vamos ter máis fácil en base ás pezas que coñecemos agora. Prácticamente por eliminación é moi difícil errar. Sí, bueno, na defensa os Mangel, os Mangel que poida repetir outra vez Borge de central con el, se non chega nadie, porque bueno, dudamos que sexa así, esperamos a velo, e polos laterales Jordan e Llano, non? Xogarán. Sí, a ver, eu creo que o central vai ser Borges porque aínda que chegue alguén novo, xa por entrar en dinámica e todo, eu creo que o máis normal é que repita. É que xogue, é que repita Borges, sí. Non? A verdade é que me agradou certas cousas deste xogador que debutaba onte. Me semella ese tipo de xogador de facendo unha comparativa, non, que me gusta moito neste caso en Ancelotti, cando lle chamaba xogador pesimista, Nacho. Me pareceu un xogador moi intelixente, nas coberturas me parece un xogador moi bo e que dá a sensación de ser bastante rápido, me dá a min. Entonces, bueno, creo que aí temos un mimbre que vai ser moi importante de aquí a final de temporada nesta defensa, dá má sensación. Me pareceu un central elegante nas poucas accións nas que puido facer unha intervención. Eu tiña unha imaxe distinta deste xogador, a verdad, por tal e como eu nunca o vira xogar ata ahora, pero basado na descripción de, penso que era de Emilio Larraz, en o que dixo Jardiel tamén del, fixen unha imaxe mental un pouco diferente e pareceume un xogador elegante que penso que se pode complementar ben con Mangel, que a veces pois é un pouco máis tosco nas súas accións, que non o digo como algo negativo, simplemente son dous estilos diferentes. Uh -huh. Pois sí. Bueno, no medio do campo, agardemos que nun campo cunhas condicións distintas, quizáis a entrada de Cruz outro día foi un pouco polo condicionante de como podía ser o partido, seguramente volva ese doble pivote clásico de Martín Solar e Tarsi Aguado, non? Sí, seguramente, vamos. Don Tarsicio titular sempre, e Solar ten que, va, pa min ten que xogar ese partido titular, sí, porque é o que no é a batuta, o sea, é quen dirixe. Sí, é o que nos move aí ao campo entre a defensa e a dianteira, e a verdade é que nos partidos que faltan nótase bastante, me dan a mí a sensación. E non sei nesa liña de tres, que aí sí que ven un pouco o mellor o que máis titubea, non? Por así decilo. Ou como vedes? A min foi o que máis me sorprendeu deste partido, que, digamos, a banda dereita estivo moi clara para Pascu, non recordo ningunha instancia anteriormente no que Pascu xogara nese lado. Normalmente sempre era un pouco entrando polo perfil esquerdo. Entón, pois bueno, supoño que foi unha solución que Jardiel ou ben está tanteando ou ben pensa incorporar a longo plazo, tendo en conta os cambios de pezas e tal. Eu aínda confío en que Luis Fernández pois acabe sendo titular neste equipo cando termine de afinar e termine de encontrar ese punto físico que de momento parece que non ten, aínda que xa debutou outro día, disputou os seus primeiros minutos, pero eu diría que vai ser un pouco esa misma liña de tres porque non creo que de entrada a nova incorporación do Pucela vea, como se chama, Sergi, non? Sergi, uh -huh. Entón Sí, penso bueno, que vai ser Enol, Ferreiro e Pascu. E Pascu. Podría ser unha opción. Podría ser unha opción. E bueno, arriba en punta de lanza Baselga, non? Hai pouca dúbida, non? Con ese tema. Home, non creo que meta Enol arriba, non. Sí, eu penso que será Baselga tamén o dianteiro. Será unha alineación moi similar, pero bueno, con algún cambio seguramente. Despois comentarei, no, seguramente no, porque me parece un tema máis global que se pode dar máis nesta segunda volta, tamén dependendo de quen sexa a fichaxe que poida chegar nesta última hora e media. Pero, bueno, falaremos sobre delo e preguntaremos sobre outra variante que poida existir aí. E nada, con esto unha porriña rápida antes de acabar. Nadie acertou evidentemente a do fin de semana pasado, así que por chegar de novo, Fiti, pois dalle aí de primeiro. 0-1, gol de Ángel. Ojalá. Espera, Milito, a parte da porra do resultado, porra pa número de incorporacións nesta hora e media que queda Vale, de mercado. Me parece ben. Eu digo 3. Ah, No, pero que diga Fiti, que estaba aí, eso mismo. Catro fichaxes. Vale, eu digo 3. Eu digo Eu digo 4 como mínimo, e si son 5, mellor. É que, bueno, unha xa foi, me refiero. Sí, no, xa, unha xa foi. Pero claro. Independientemente de eso, 4. Vale. Vale, perfecto. Aí queda apuntado, despois xa valoraremos. Son as 10:30, ao mellor en breves instantes hai un anuncio, porque xa sabemos como lle gusta esa hora a nosa CM pero bueno, rapidamente, vamos a acabar. Porra, veña, por favor, Fiti, dalle aí 0-1 dixeche, non? 0-1, gol de Mangel. Sí, Carlos. Firmo o empate en Lezama, por todas as circunstancias que nos rodean, 2-2. Vale, Darío. 1-2. 1-2. Eu vou dicir 1-1. Vou repetir o mesmo resultado. Tampouco me vexo moi confiado para gañar o domingo en Lezama, pero bueno, ogallá me equivoque, por favor. E nada, creo que podemos xa pasar do tema do partido, non? Xa un pouquiño analizamos tamén o que pode ser o partido do domingo. Vou, se queredes xa, dar paso rapidamente aos resultados de Arenteiro B, Arenteiro femenino, e xa pasamos co bloque final, que xa hai gañas delo, vale? Veña. Pois nada, Arenteiro B, nova derrota este fin de semana por 2-1 fronte ao líder, fronte ao Tide. Bueno, isto acerca un pouquiño máis, baixa posicións o equipo de Marc, pero bueno, sigue a 6 puntiños do que o descenso directo, pero hai que ter cuidado en eses últimos postos polo tema dos posibles arrastres, que xa sabemos como son estas ligas. Nada, darlle moitos ánimos e que sigan traballando, que seguramente, igual que hubo xeira mala, seguro que virá ahora unha mellor. En canto ao fútbol feminino, o equipo feminino gañou este fin de semana por 5-1 o Noia, sigue en cuarta posición con 38 puntos, a 3 puntos do líder do Antas, pero cun partido máis este último, e bueno, aí todo apretado dende o quinto hasta o primeiro en 5 puntos. Unha liga que está cunha emoción pero bárbara, aí pa ver quen ascende directo, quen se mete en promoción e quen acaba conseguindo ese obxectivo. Así que nada, parabéns ás rapazas e que sigan así, que seguro que van lograr os obxectivos aquí a final de tempada. Así que nada máis, isto un poquiño é o que é o programa normal ata ahora, non, Darío? E ahora vamos coa última parte. Déixote ti que peches e que abras a última parte, que non sei que me parece que te despides ou te vas ou fas un impasse sí, aí, non? En principio fago un impasse. Despois veño a controlar como está a jauría, pero de momento fago un impasse. A ver se soltamos os perros. Igual é unha sorpresa ou hai troco de tertulianos aquí, parece, ahora sí, deseadísimo, especial. Temos hoxe nos máis banquillo que o Arenteiro onte. Cuidado, eh. Cuidado aí. Vémonos ahora en 30 segundos neste especial fin de mercado. Bueno, pois nada, estamos aquí de novo e xa encarando o que é a parte máis picante do programa. Temos que dar a benvida a ese troco que acabamos de facer, foise aí uns instantes o coproductor Darío, e chega aquí ao Bar la Cantina, chega ao programa Gonzalo benvido Gonzalo de novo. ¿Qué pasa, chavales? Un placer estar de vuelta para este especial mercato. Esperemos que con algún movimiento. Por lo menos tenemos cosas que comentar, que estábamos antes off the record recordando ese especial mercato del año pasado, en el que hicimos un fantástico show de variedades, Milito y yo, los dos solos una hora comentando el mercado de primera ref, lamentablemente. Así que nada, esperemos que haya movimiento para que tengamos más cosas que contar. Sí, un pouco de chicha, non? Por así decirlo. Eso es. Bueno, creo que a primeira pregunta ao aire pa romper o xeo é un pouco obligado. Que nos esperamos de aquí desde as 10:37, que son agora mismo, hasta as 12 da noite, que agardamos de Club Deportivo Arenteiro? Sorpresas. Totalmente. Lo Eu confío que, perdón? moito. No, digo que agardamos de Club Deportivo Arenteiro. No, porque no escuché a Fiti, digo. Ah, vale, Ah, vale. Sorpresas, que tendo Bigotes ao mando, confío moitísimo nunha fichaxe, pero de renome, eh? Así polo que sei, así do pouco que me vai chegando, hai nomes interesantes. Sabes cosas. Es que esto de tener insiders es una maravilla, eh. Eu valga por diante que non Bueno. teño ningún tipo de información, pero a min a intuición, digamos, mira que eu tendo a ser optimista por natureza e considérome unha persona optimista, pero hoxe é verdad que hoxe este fin de semana a vida, en especial o Club Deportivo Arenteiro, estáme golpeando, como dixo Milito antes. Entón eu non sei se vai haber sorpresas ou non, pero eu o que espero e o que desexo a este punto é que haxa volume, que haxa xente. Temos unha plantilla agora mismo, penso, de 15, 16 unidades. Necesitamos polo menos 20, 21 tíos pa sair a competir, que ben poden ser agora na hora 20 que queda de mercado ou despois no mercado de axentes libres, pero xa o digo, necesitamos fondo de armario. Non sei, pero Yo subo la eu estoume empezando a acojonar ahora mismo, xa vos lo digo así. A ver, yo subo la apuesta del optimismo, ¿no? Al final, yo creo que la única baja verdaderamente sensible, al margen de, evidentemente, si nos vamos al volumen, ¿no? Lo que decía ahora Carlos, pues al final, no sé si hubo 6 bajas o 5 o 6 bajas, más la lesión de Iván y tal, ¿no? Entonces, al final, a nivel volumen es obvio que hacen falta mucha gente, pero a nivel gente verdaderamente importante, faltan 2 piezas, vale. A mí, la única pieza que me parece muy difícilmente sustituible, ya no digo que sea mejor, sino digo que sea hasta parecido, es Diego. Porque al final el talento ofensivo es lo que se paga. No estoy haciendo de menos a Javi, ni muchísimo menos, eh. Digo que encontrar un central de ciertas garantías para un estilo como el del Arenteiro no debería ser tan complicado como encontrar un extremo, ya ni te digo sub-23, que eso ya sería, bueno, rizar el rizo, que te aguante 90 minutos por partido percutiendo por una banda, ¿no? ¿Qué quiero decir con esto? Que al final, en términos estrictamente cualitativos y no cuantitativos, yo no estoy demasiado preocupado. Entiendo que en este rato tienen que llegar entre 2 y 3 centrales y un extremo que pueda rendir en la derecha. No, perdón, que sea netamente extrema derecha. No que pueda jugar por ese lado, ¿no? Sí. Y yo es lo que espero, no sé vosotros si compartís este análisis que hago. Eu ao mellor tres centrales non, un ou dous quizáis, tendo en conta que está Borge e tendo en conta a incorporación de Simón Luca, que non sei se o dixestes antes, o xogador que procede do Mestalla, Sí, lateral esquerdo, pero Simón es lateral. Pero con certa versatilidade, polo que teño lido. Entón, pois, aí penso que pode cumplir. Entón, eu penso que un dous centrais, un extremo, seguramente, que non sei se pode ser o rapaz este do que se fala agora nos medios, ou non nos medios, pero os rumores, non, de Alex Blesa, procedente do Ceuta, e quizáis un dianteiro. Por dianteiro refírome a un 9 puro. Non sei. No, Alex Blesa juega por dentro, ¿no? Bueno, xoga por dentro, pero eu que sei, ao mellor as circunstancias un pouco de todo, pois fano xogar. Non sei, a verdad non sei. Home, eu 9 non creo que vayamos fichar, eh. Un 9, Nestas alturas, non creo, 9 non creo. 9 sobre todo por Enol, porque tú podemos dicir, vale, temos a Enol, temos a Baselga tal, pero Enol eu penso que está dando máis rendemento xogando por banda, con espazo libre pa correr, aínda que non é xogador de banda, técnicamente. E despois Luis Fernández, pois tamén pode xogar un pouco máis arriba, pero é máis segundo dianteiro, non sei, penso que aí falta alguén arriba, pero o que digo, co gol, ao final o talento ofensivo hai que pagalo, e chegado a estas alturas da película vai ser moi moi complicado encontrar a alguén de garantías. Bueno, hai aquí un tuit de fai escasos 10 minutos dunha conta que se chama El banquillo se mueve, unha conta non, como non moitos seguidores, pero bueno, máis de 1000 seguidores, entendo que é un pouco seria, non, en ese aspecto de rumores, na que fala que porcentaxe elevadísimo de acerto. Pon aquí na súa biografía que o ano pasado acertou o 98,5% dos rumores. Pois sí, a verdade é que sí, eso casi como a nós. Casi, casi. Entonces, comenta aquí que Alex Blesa se va lejos del Ceuta e que estaría en negociacións con Club Deportivo Arenteiro e Club Deportivo Lugo. Ah, sin problema. Sin problema. Temos máis músculo co Lugo según os reporteiros que están a soldo na Radio Galega. Sin problema ningún. Que non che escoite o amigo ese, non? Pude leerte la mente, Carlos. Sabía exactamente el comentario que ibas a hacer. Era o disparo telegrafiado, non? Desde fora da área. Sí. Sí, A ver, yo lo de Alex Blesa entiendo que es una de esas famosas oportunidades de mercado, ¿no? Que al final, pues es un chico con pasado en segunda división, estuve mirando y aún es súper joven, o sea, 23 años. Entiendo que es uno de esos jugadores que si llama a la puerta, se pone más o menos a tiro, pues hay que apostar. Y además, bueno, no sabemos cifras exactas, pero por la cláusula de Javi se habla de en torno a 100.000 euros, entonces entiendo que debería haber dinero para poder hacer algún tipo de estas apuestas, intentar firmar pues este medio año más un opcional o firmar año y medio directamente e intentar pegar un pelotazo con un chico de este perfil. Al final, pues lo dicho, una oportunidad de mercado que yo entiendo que habiendo fichas libres, que las hay, es de las que hay que coger y hay que ser valientes, porque así es como vas a crecer, sabes? No vamos a crecer sí, de outro modo. Eu polo que vexo aquí o chico incluso debutou, non, en primeira división co Levante, logo foise a Castellón, aí non tuvo moita participación, e logo entendo que estuvo outra vez cedido na Cultural, e aí creo que xa fai unha tempada bastante interesante, con máis de 1000 minutos xogados, con 21 anos, e incluso volve ao Levante, pero bueno, non volve ter moitas oportunidades en segunda división, e este ano pois firma polo Ceuta. A verdade é que tampouco leva xogado demasiado, pero bueno, é un rapaz que se presume novo, que se presume un xogador de tres cuartos con vocación ofensiva, e bueno, Son 23, que seguro... Milito. Es del 2002. Sí, do 2002, sí, xustamente. Cumpriu este ano xa os 23 en xaneiro. Entonces, bueno, pois é unha aposta que me parece bastante interesante e que creo que é o tipo de xogador que neste contexto, en Club Deportivo Arenteiro, sen esa presión, sen esa carga que poida ter ao mellor dun xogador que debuta co primeiro equipo, que todos os focos se poñen en el e ao mellor pois non lle salen as cousas e que vai a proxectos tan potentes económicamente, porque claro, vamos a ver o plantel do Ceuta e vamos ver xogadores de un nivel, pero de Liga Hypermotion. Entonces, bueno, creo que Alex Blesa ese perfil que seguramente nos poida dar resultado e que poida crecer en Club Deportivo Arenteiro como xa temos visto en outros casos en ocasións anteriores. Xogador de moito talento puro, talento natural, digamos. Estuve vendo que chegou a debutar nas inferiores da selección española, na sub-17, xogando 10 ou 15 partidos. Entón é un pouco ese perfil que dicíades vos de moeda ao aire, non? Un xogador novo que parece que está aí un pouco ante a oportunidade ou que pode estar nunha, digamos, ante ese contexto de un equipo sin presión ou cun cambio de aires, pois de terminar de eclosionar e de romper. É o mítico perfil que todos conocemos, non? De ese talento moi grande que despois pois a transición ao fútbol profesional estáncase un pouco, é complicado porque a competencia é moi dura, entón pois é un perfil moi atractivo para o Clube Deportivo Arenteiro e a priori vendo o seu historial, pois a min pareceríame unha incorporación moi interesante. Eu polo menos falo a título personal, si estamos falando aquí de Blesa, é porque o único rumor que se pode ver en Twitter, neso están sendo bastante eficientes desde o Clube Deportivo Arenteiro en silenciar todo o ruido. Pola tarde tamén salía o nome sacaban os nosos compañeros de Cope Valencia, o nome de Simón Luca, que tampouco eu polo menos non lin nada en todo o día, entón pois parece que estamos aí que se a xente se quere enterar, pois vai ter que poñer o bar da cantina. Moito hermetismo, moito hermetismo. Que, Fiti, non sei se tes así algunha cousiña que nos poidas contar, vaiche chegando algo de información a contagotas. Estou esperando, xa sabes que o meu contacto cando fala, fala ben. Sí. Non. Pero de momento non anda nada. con titubeos. Nada, nada. De momento 100% de acertos, o sea que pero nada, non chega nada. O único que me din, bueno, o que xa sabemos todos, que Club Deportivo Arenteiro é un espello onde mirarse, porque ao final estamos relanzando moita xente, así, polo que me ten comentado este chico, que non podo dicir quen é, porque senón límpiame, o tipo xa me di que todos os xogadores queren ofrecerse ao Arenteiro porque están vendo que aquí fanse ben as cousas, están saindo xogadores, están chegando ao fútbol profesional, entón, nese aspecto de competir co Club Deportivo Lugo, eu estaría super tranquilo porque é media tempada, non creo que vaya a primordiar sí, a primar a cantidad de diñeiro, porque ao final é media tempada, non van a arreglar nada, e o cambio, vir aquí e relanzarse pode darlle unha oportunidade moi grande no fútbol profesional. Entón, nese aspecto, eu creo que partimos con ventaxa co Lugo. De momento vou seguir mirando o móvil a ver se me chega algo. Abrimos, Non lle quites podemos abrir debates e Alex Blesa é o novo Vicente Esquerdo tamén. Falando un pouco de todo, eu estuve vendo aí, o historial é moi parecido, aínda que veñan de rivais na Comunidade Valenciana. Vicente Esquerdo tamén viña un pouco de oito, non? De xogador máis adiantado e acabou xogando un pouco máis atrasado. Aquí penso que por circunstancias e por xogadores, pois Blesa acabaría partindo nesa liña de tres máis por diante do doble pivote. Eu dicía antes que Gon como rebativo destacou un pouco o tema de ter volumen e de ter pezas, porque penso que é importante sobre todo pa partidos como por exemplo os de onte en Urriche, non? Nas que pois o plantexamento ao millor, pois de primeiras o equipo rival che pode pillar a pé cambiado ou che pode sorprender ou che pode xogar dunha forma que ti non esperabas e encontrarte un pouco incómodo no campo. Entón, pois, si o equipo ten pezas no banquillo, que desafortunadamente pois non foi o caso, non, incluso durante a primeira volta, pois podes, o míster Jardiel pode ter esa cadeira, esa cintura, e pode facer cambios, pode probar algo distinto, digamos, dentro do propio partido, porque se non vas ter que dar ca tecla desde o comezo, por moito que leves ben preparado o partido e por moita calidade que teña o noso once titular, pois ao final o cliché de que o rival tamén xoga non pode ser máis certo, non? Entón eles tamén adestran, eles tamén preparan o partido e eles tamén teñen un corpo técnico que está vendo sesións de vídeo, que está facendo de todo, entón, pois por eso decía un pouco de o de volumen e non quitar ollo do tema de mercado de axentes libres, que xa sabemos que o Arenteiro pois tamén adoita pescar boas gangas nese contexto. Sí, o sea, yo desde luego... Un inciso, por favor. Fiti, cando poidas, xira aí o móvil que se che puxo outra vez en vertical, porfa. Continuade. No, yo decía que. O sea, yo no quería rebatir en el sentido de quitarte la razón, porque evidentemente necesitas muñecos. Para competir hacen falta muñecos, sean un poquito mejores, un poquito peores. Yo lo que quería decir, que a mí lo que verdaderamente me preocupa es lo cualitativo, porque lo cuantitativo, vamos a ver, lo que estaba diciendo ahora mismo Fiti, Club Deportivo Arenteiro no tiene ningún tipo de problema, si quiere, hace un día, hace dos, hace tres, hace cuatro, hace cinco, de tener aquí a dos, tres tíos de perfil suplente, ya entrenando y en dinámica. Estoy seguro. ¿Qué pasa? Que yo entiendo que pues Alex querrá afinar e hilar lo más fino posible para tratar de que estos jugadores sean del mayor nivel posible. Pero claro, retomando, ¿no?, ese argumento de Fiti, me salen así a vuela pluma, ¿no? Pues decías tú, Vicente Esquerdo, Pibe, Chacón, ahora Javi, Antón Escobar, Germán, son jugadores que partiendo de Club Deportivo Arenteiro ahora mismo están o en clubes muy top de primera ref, algunos incluso en segunda división, como es el caso de Javi, Chacón, que firma en segunda división. Eso tiene que valer mucho más, pero mucho más, que pagar 1.000 euros o 2.000 euros más. No sé si me explico. Debería, Porque, debería. Si eres el Debería. perfil de jugador, si eres el perfil de jugador que queremos en este equipo, tiene que pesar más. Sí. Porque yo creo que Club Deportivo Arenteiro, si algo hace bien a ese respecto, es fichar gente con hambre y gente que viene aquí a jugar al fútbol. O sea, hace muchos años que no se ve un absoluto muerto. O sea, bueno, Pichichi Delgado, se me ocurre así a vuela pluma, pero poco más, ¿sabes? Poco más no, porque la gente viene aquí a competir, joder, viene aquí a jugar, viene aquí a pelear y nadie se queja del campo, nadie se queja de que si el vestuario es más feo. Aquí se viene a bregar, se viene a jugar y es que los números están ahí, los hechos están ahí. Entonces yo entiendo que cualquier persona que le guste el fútbol, hombre, entiendo que si te llega una culto, un tal, no sé qué, y te pone en la mesa una talegada brutal, pues bueno, sí. Pero el Lugo, a día de hoy, yo estoy con Fiti, no puede ser un rival por un jugador, no puede. Ah, no, non sei, pero o que falo que non sempre os xogadores, e non falo do caso do Lugo en particular, falo un pouco en xeral do que é a competición. Creo que falaba outro día con unha persona moi cercana a ti que o dicía tamén, que nestas categorías pois que os xogadores ao final sí que priman os cartos. Sí que hai, é dicir, hai casos nos que eu non podo entender como un xogador que non está xogando no seu clube, que ao mellor nestas categorías pois tes un ano que che queda de contrato e que se che acaba en xuño e que prefires continuar sen xogar cobrando X cartos a baixar un pouquiño, non de nivel, porque ao mellor estás baixando pois a un club máis modesto, por así decirlo, como pode ser o Club Deportivo Arenteiro, que evidentemente ao mellor non che vai poder afrontar a ficha que estabas gañando, pero creo que se tú optas pola liña continuista de onde estás, eso vai ser pan para hoxe e fame para mañá. Porque se tú non tes visibilidade e se non xogas, non estás firmando contratos de 3 ou 4 anos como pode pasar en primeira división ou en clubes como Deportivo, que pasa, pero bueno, es un caso aparte. Pero nestas categorías os contratos normalmente pois sonche de un ano, dous máximo. Entonces, bueno, penso que pa rodar nesta noria que é a primeira ref, tes que ser visible, e se non eres visible, tes que ter moi boa xente, eso está claro. Sí. O mundo do fútbol é un mundo moi peculiar ao final, non? E seguramente pois en primeira e en segunda división o tema da meritocracia importe máis, porque é onde hai máis cartos invertidos e obviamente non che van pagar millóns de salario ao ano si non os mereces, aínda que todos agora coñecemos casos e se nos veñen xogadores que non os merecen e os acaban cobrando tamén. Pero despois nestas categorías a min dáme a sensación desde fora, que xa vos digo, non coñezo a ninguén que sexa, como se suele decir, persona de fútbol, non, ou non teño o trato personal, polo menos, penso que pode chegar a importar máis os contactos que teñas, non? E ao final, pois, un pouco os fichaxes que veñen por parte da nosa dirección deportiva ao mellor suxiren tamén un pouco pois eso, non? Porque vemos que es Alex, centralizo en Alex porque é un pouco a cara visible, non? Sendo unha persoa que vive en Ourense e tal, pois parece que Que vai pescar bastante a zona do Mediterráneo, non? Mesmo hoxe á tarde Simón Luca, tal e cual. O ano pasado, pois tamén facendo fichaxes así un pouco máis exóticas, non? Por exemplo, Tommy, ou si recordades tamén Lucas Sena, aínda que estaba no Pucela e tal. Entón parece que aí entre as xentes hai un xogo e hai un negocio que é máis importante que o que di Milito. E estou seguro que moitos xogadores ao final pois siguen un pouco a marea e siguen digamos, as olas que crean este entramado que hai nesta categoría. Teño que comentar por aquí que hai unha fichaxe en primeira ref que a verdade é que é un xogador que eu vería con moi bos ollos que chegase ao Club Deportivo Arenteiro, porque é un xogador de perfil que necesitamos, un extremo que xoga pola banda dereita, que non sei como estará ahora mesmo de forma físico, pero non é outro que se vos acordades de Jairo Samperio, o xogador de Racing de Santander, Sevilla, me parece, entre outros, firma polo Sestao River Club. Sí. Acaba de firmar polo Sestao River Club. Pero onde estaba? Estaba por el este, no? Estaba sen equipo, estaba libre. Eu outro día olleando un pouco xogadores dese perfil de extremos, pois vino na axencia libre e dixen, hostia, mira este xogador que me parece interesante e, bueno, ficha polo Sestao River Club. Joder. Vanse producindo, A ver, el nombre, vanse producindo chegadas. El nombre llamativo, sí. Pero mira, estoy mirando aquí desde el año 2022, pues jugó 25 partidos hasta hoy, ¿eh? Ya. Sí, claro, evidentemente algo ten que pasar aí, ao mellor no seu estado físico pa que recale en primeira ref en un equipo de cola, non? Pero bueno, un xogador que bueno, que a min me parecería interesante, pero bueno, se ao mellor non se tocou, pero volvemos a lo mismo, ¿no, Milito? Hai cousas que non sabemos. Pero y en cualquier caso, yo no sé si coincidías en lo que planteaba yo antes, ¿no? En el sentido de que, o sea, por ejemplo, el chico este Sergi, Sergi, bueno, Sergi Esteban. Esteban. Yo entiendo que viene a ser pues un revulsivo, viene a ser un chico que va a salir de banquillo, etcétera, etcétera, ¿no? Pero yo entiendo que el extremo derecho titular del Arenteiro, yo ahí sí que entiendo que tiene que ser alguien de garantías. Y si no, ahí será donde efectivamente pues habrá que criticar en ese sentido la labor de dirección deportiva. Al margen de que sabemos que es muy complicado, sabemos que el mercado de enero es complicadísimo, pero bueno, yo entiendo que para el extremo derecho y habiendo ingresado dinero, aunque sea el último día, etcétera, etcétera y tal, tiene que venir alguien de perfil titular. Después es fútbol, e igual el Sergi este acaba siendo un auténtico avión y el que venga para ser titular acaba siendo una medianía. Pero hombre, yo espero que para ese extremo derecho venga alguien de jerarquía titular para ahora mismo, para esta primera red. Luego, pues lo de siempre, fútbol. Sí, Ese é un perfil, é un Eu fichaxe. Estouche de acordo, Gonzalo, no que dis, Non che quito nin ápice de razón neso. Sí. Ese é un fichaxe un pouco digo que un pouco é raro, complexo. No? Un pouco Sí, raro o fichaxe de Sergi Esteban, porque é un xogador que tampouco conta no, penso, bueno, no, 13 partidos No, titular, xogou. 1100 minutos, 6 goles, bueno, sí, estuve vendo no, datos ahora. Pensei que viña así un perfil un pouco máis suplente, por eso non me cuadraba a ver, tanto, pero eu penso que vén nun perfil moi axitador, non? Eu polo pouco que lle teño visto, me parece ese xogador eléctrico, non? Ese extremo que che pode revolucionar un partido nesa segunda parte, que ao mellor evidentemente non está moi feito para ser titular indiscutible na categoría, pero dende Valladolid a intención con esta cesión é que o rapaz colla moita experiencia e minutos esta campaña para poder facer a primeira a pretemporada co primeiro equipo e teñen bastante confianza depositada nel. Renovaron, non? Antes de cedelo. Sí. Eso es, justo renovou. É un perfil que precisamos moito, como di Gonco, imperativo prácticamente ter un xogador que de perfil titular aí, pero un xogador que poida actuar de revulsivo para esa última media hora, 20 minutos, un pouco o que anticipábamos, o mellor o que podía ser Marquitos nesa primeira volta, aínda que seguramente sexan xogadores moi moi diferentes. Sergio Esteban parece que é un xogador máis incisivo, máis dinámico co balón. Pois un perfil que se agradece a priori e que pode aportar moitísimo. Os xogadores, digamos, o ano pasado, sin ir máis lonxe, por exemplo, Manín Gonzaga, canto nos deu salindo desde o banquillo, cantos goles foi capaz de materializar e que boas actuacións fixo. Entón, pois, ese é sempre un perfil que fai falta nun equipo. Bueno, son as 11 da noite, queda unha hora. Eu estou me poñendo un poquiño nervioso. A verdade, esto non sei. Eu levo nervioso desde o primeiro gol do Amorebieta onte. Un estado semicomatoso, casi non sei nin en que día vivo nin en que hora. Hoxe no famoso grupo de WhatsApp teño que pedirlle disculpas aos meus compañeiros porque a verdad que teño que pedir disculpas aos compañeiros do grupo de WhatsApp e probablemente ao meu xefe tamén, que a verdade hoxe a miña productividade estivo polo subsuelo. Sí. Quero culpar a Club Deportivo Arenteiro, pero bueno, un xa é maiorciño pa asumir responsabilidades tamén. Teño pero que bueno, confesarche o mismo. Eu cheguei un momento da tarde e dixen hasta aquí. Non podía máis. 59 minutos e cuidado, eh. Aquí non hai moito rumor, que non sei se é unha boa señal ou é mala. Veremos, veremos. A ver se a xente aí no chat, non? Alguén dispara algún nome, alguén sabe sí, bueno, algo, que ao final hai por aquí unha cousa que supoño que é coña, que hai de certo en que as fichas sobrantes se van completar con xogadores do Arenteiro Promesas. Pois bueno, supoño que de certo non hai nada de eso, porque os xogadores do Promesas que poidan xogar co equipo titular son os sub-23, que non fai falta facerlles ficha, evidentemente. Podemos, mentras tanto, cambiar un pouco o tercio, mentras non aparecen novas, podemos falar un pouco do que é a asamblea, non? Do xoves, porque o outro día tivemos aquí a César, que nos estuvo explicando un pouco o funcionamento. Eu, hoxe, bueno, máis que hoxe tamén, hoxe moito máis, nestes días intenteime informar un pouquiño deste tema, e non sei, a min hoxe chegoume como outra visión do tema, porque parece ser que o que nos explicou outro día de axustar o capital social a unha media do resto de equipos, etcétera, etcétera, según me contan, é solo para fútbol profesional. Parece que o tema da Sociedade Anónima Deportiva para o tema do que é o estrictamente os equipos de fútbol, vai de outra forma. Non sei se Gonzalo podes aportar algo sobre esto. Parece un pouco que como que o capital mínimo estaríamos falando dunha cantidade de sobre 60.000 euros a salir, por así decirlo, que sería a mínima, a máxima podría ser pois moito máis, pero tamén ya habería que sumar despois dese informe que se supoño que xa está previsto, e supoño que nos enseñarán, ou bueno, un expediente, mellor dito, donde hai que topar un patrimonio social e o neto dese patrimonio, pois será tamén engadido a ese mínimo exixido de 60.000 euros. Non? Pero bueno, para abrir un pouco o tema e romper un pouco o xeo, que agardades desa asamblea do xoves? Moito silencio por parte da directiva, o sea, creo que non van contar todo o que teñen que contar. Pois yo creo que sí, eh. No, é imposible, non hai tempo. Non lles queda no, outra. É que non hai tempo. É que primeiro, non lles queda outra e segundo, non o fixeron de momento. É que se non o fan claro o jueves, refiérome, si aínda non che digo facer un dossier de 58 páxinas, porque vai haber dúas personas que o lean, pero soltarche ou facer públicas unhas referencias ou unhas, digamos, uns puntos mínimos de, bueno, queremos facer isto, por esto, por esto, por esto, e esta xente está interesada por esto, por esto, por esto, pa que a xente vaya cunha idea. Entón aí ao mellor podíame creer que pois, se guardasen cartas na manga, pero é que co contexto actual teñen que dicir as cousas sí ou sí por. Non sei, Claro, penso que Por narices. Es que el punto es ese, Carlos. Al final, lo del jueves no es una reunión informativa. El jueves se va a votar qué va a ser y qué quiere ser el Club Deportivo Arenteiro los próximos años de su vida. Entonces, evidentemente, es un poco lo que dice Carlos. Yo entiendo que habrá alguien que saldrá ahí con un PowerPoint un poquito digno y con una mínima capacidad oratoria. Asumimos todos que será el señor Uxío Dapena y que explicará claramente cuáles son los pasos a seguir. Igual que es criticable para según quién de esta directiva, que a veces cuenta medias verdades, que a veces andan por tal. Yo Uxío, siempre que lo escuché hablar, nunca me pareció un tipo que dejase de decir. Es más, lo tuvimos aquí en la entrevista y sin haberlo comentado con nadie, no hablamos con él antes, no se pactó nada. Dijo, el futuro del Club Deportivo Arenteiro para nosotros es una SAD. Y lo dijo sin ningún tipo de problema, lo dejó muy claro, y yo entiendo que el jueves hará lo mismo. Dirá, mira, los números son estos, aquí hay un determinado grupo de personas que nos dirán quiénes son, porque al final hasta el día de hoy todos son habladurías, porque aquí todo el mundo sabe, pero nadie sabe, y dirán, esta gente está metiendo dinero en el club y quiere tener control sobre lo que sucede con su dinero. A mí, personalmente, si me preguntáis, me parece legítimo. Y yo creo que al final es lo que toca si queremos seguir viviendo lo que estamos viviendo. Entonces, yo no sé cómo lo veis vosotros, pero yo me espero. De hecho, yo hice una pequeña encuesta en el famoso grupo. Yo creo que se va a aprobar la SAD de forma muy, muy, muy holgada. Eu penso que tamén, pero un pouco por eso, non? Por ese descoñecemento, por ese medo ao cambio, non? É un pouco cando tes a alguén que está facendo as cousas tan ben, é complexo non seguir a marabunta, non? Por así dicilo. Pero bueno, creo que hai certos aspectos, porque bueno, como vos dixen, hoxe tive unha conversación cunha persoa moi relacionada co mundo do fútbol, que bueno, tratamos de que viñera aquí, pero el por desgracia non podía. E bueno, pois estúvonos explicando un pouquiño tamén un pouco, estúvome explicando en primeira persoa un pouco a súa experiencia. Tamén fala de que claro, o tema da repartición das accións, de como ten que tocar a cada socio, de como é a estrutura e as fases que se deben facer para chegar hasta ese punto de SAD con todo ese patrimonio cuberto, etcétera, etcétera. Tamén choca un pouco con ese punto da asamblea sobre os préstamos, porque evidentemente, claro, eso despois se lle vai dar a esa xente en repartición de accionariado, pero claro, está o tema de que claro, que quen ten preferencia supuestamente son os socios nas distintas quendas que poida haber de compra de accionariado. Entonces, seica non é un tema tan sinxelo e que deberían de explicalo moi ben para saber os pasos Claro. que estamos dando, e que a xente pois vote con ese coñecemento de causa e que logo non se leve sorpresas e que haxa problemas, por así decirlo, non? Mira, yo te explico lo que intuyo. Lo que intuyo, no lo que sé. Si tú haces una creación de SAD y lanzas capital social en forma de acciones por un valor muy alto, asumes que los socios no van a llegar. Entonces, lo que está por debatir es qué porcentaje vamos a ser capaces de controlar los socios. Entonces, si tú dices, vale, ahora mismo hay 800 socios, 900, 1000, no sé, los que haya, 1000, digamos, para que sea un número redondo, y asumes que cada socio como máximo estará dispuesto a poner otros 200, 300, 400 euros, incluso habrá gente, bueno, pues que por suerte le vaya bien en la vida y se pueda calentar un poco y meter sus 3.000, 4.000, 5.000, 6.000. Pues es tan sencillo como multiplicas a ver hasta dónde llega, lo multiplicas por X, porque esta gente, en el momento en el que vas a controlar una SAD, como va a ser Club Deportivo Arenteiro, con los presupuestos que tienes que manejar y avalar, que esto no se nos olvide, y avalar, que estos Sí, claro. presupuestos los tienes que avalar, esta gente yo entiendo que vendrá, no sé, 400, 500, 600. Es que tenemos que hablar de É que é unha tenemos que cantidade hablar de que temos cantidades que saber. Claro. Claro, pero yo, evidentemente yo hablo por suposiciones, Milito. Yo no tengo más información que nadie. Es más, seguro que hay gente escuchándonos que de esto sabe más que yo. Pero si esta gente viene con una inversión de medio millón de euros, pues evidentemente se van a quedar el 80 y tanto, 90 y tanto por ciento de las acciones. Porque como club, ahora mismo, con carnets a 200 euros, no somos capaces de generar más de 1.000 abonados. Entonces, no, tampoco nos volvamos aquí locos y nos rasguemos las vestiduras cuando no vamos a ser capaces de llegar. Entonces, lo único que yo entiendo que esto del préstamo es decir, oye, esta gente lo que va a hacer es, en lugar de poner el dinero, el capital social, en mayo, septiembre, octubre, o cuando nos convirtamos en SAD, después de todo el proceso, que esto vaya a CSD, etcétera, etcétera, lo ponemos hoy. Sí, é como un el día de mañana y el día de mañana se convierte en acciones. Pero evidentemente va a ser una cantidad tan superior a la que podamos poder, a la que podamos poner, perdón, que cualquier socio, que no va a haber dudas de que va a ser una partida muy mayoritaria. Cuando el Depor se convierte en SAD, es un poco eso mismo. O sea, al final, muchísimos socios compraron una acción, dos acciones, tres acciones, etcétera, etcétera. Pero claro, viene aquí la gente con la talegada de verdad. Y ya está, sabes? O que pasa que a min quedáronme dúbidas hoxe cando falaba con esta persona, porque, claro, falábame de temas moi concretos, non? Como este, claro, hai que saber a cantidade de cartos que vas meter de capital social e aparte desa cantidade, tú tes 3 meses desde que presentas todo esto para que o Consello Superior de Deportes cho acepte ou cho mande pa atrás. E despois aínda, despois destes 3 meses, parece ser que aínda pasan outros 9 meses hasta que este proceso se leva a cabo, que non é unha cuestión de hoxe para que mañá o Club Deportivo Arenteiro sexa SAD. Entonces, a min o que me chirría de todo esto é a celeridade coa que se está facendo todo. Aquí hai pezas que non se encaixan. Eu estaría ben, pido dende aquí, nun acto de transparencia por parte do Club Deportivo Arenteiro, que nos conten a película como é, dende o principio hacia o final, sen omitir información. Porque pase o que pase o xoves, se nos poñemos como SAD bueno, ou se damos a orde para ser SAD ou se seguimos como club, penso que o que levamos dito moitas veces, que este club é dos socios, ata que deixe de selo. Entonces, bueno, que menos que facer un acto de fe ou de sinceridade, mellor dito, cos donos actuales do clube e saber hacia onde se dirixe el Club Deportivo Arenteiro con todos os pros e todos os contras que poida haber. Completamente de acordo co que acabas de dicir, Milito. Eu podo chegar a compartir o fondo da reconversión á sociedade anónima deportiva, tendo en conta que todos sabemos que si queremos manter al Clube Deportivo Arenteiro nesta categoría é a única opción viable, digamos, ou é a única forma de seguir para adiante, pero non comparto esta forma de facer a transición. Aínda que o Xío veu aquí, como dixo antes Gonco, o bar da cantina, ou no último programa que fixemos antes do Nadal, e de feito explicou todas estas cousas, de feito tamén dixo que se iba a facer asamblea a máis tardar a mediados de febreiro, entón están cumplindo todo o que dixo, pois paréceme que hai unha falta de transparencia bastante importante e de que se vai facer todo a prisa o xoves e non sei si é, bueno, eu polo menos a miña opinión é que non creo que sexa a forma máis apropiada de facelo e de feito teño dúbidas, vou ser aquí, vou discrepar aquí un pouco con vos, teño dúbidas de que vai a salir pa diante o tema, e isto déixame en bandexa a miña pregunta, que é que pasa coa actual directiva, co actual grupo, si a transición non vai para diante? Que pasa con Clube Deportivo Arenteiro? Pues que tendrá que venir otra vez una Cati de turno a coger el club y a ver quién avala kilo y pico de presupuesto. O tema da SAD xa o introduxo, si vos acordades, Marnotes, cando fai con Alex Vázquez a finais do mercado de verao, o primeiro ano en Primeira Federación, en agosto, setembro do ano pasado. Introduzo o tema da SAD e tuvo bastante, digamos, prensa negativa. De feito, desde aquí penso que tamén o falamos desde o VAR, e penso que tamén criticamos as formas, non? Que de repente nunha. Rolda de prensa, nun comunicado público que iba a ser para tratar, digamos, o tema do mercado de verao, que xogadores viñeron e tal cual, e de repente saca o tema da SAD, non sei se estaba o tema da supletoria tamén daquela vixente, penso que sí, penso que foi onde se explicou o famoso efecto vela das dúas estruturas, a supletoria e a cuberta da supletoria. E de repente saco o tema da SAD. Sí, porque esto, porque lo otro, porque non sei qué, porque non sei cuánto. Eso foi hai ano e medio, digamos. Pois en ano e medio realmente houbo un silencio radiofónico brutal ata que o Uxío veu aquí en decembro e, como dixo Gonco, sen falar absolutamente nada, sen preparar entrevista nin nada, ven aquí e parece que viña co discurso máis ou menos, non vou dicir preparado, pero sí que é algo que non quería, digamos, ou que quería tocar nalgún punto ou noutro. E eso foron as dúas instancias na que de xeito público se externalizou a vontade por parte da xunta directiva de facer unha transición a SAD. Eu non recordo máis momentos. É que non Claro, son. pero Perdón, Fiti, dale, dale. Sí, di, Fiti. No, é que é o mismo que dixen ao principio, o sea, que no, na asamblea é que non lles vai dar tempo de contar todo o que temos que saber os socios, que é imposible, o sea, teríamos que estar alí ata a 1 da mañá. Entón, Pois hai que estar, no. estamos hasta a 1 da mañá, non hai problema. Sí. Pero ti crees que eles van a estar? O problema é que non van contar as cousas, pero non creo que profundicen moito, e iso é o que non quero, porque basicamente moitos socios poden verse influenciados polo que se diga ese día, realmente é un paso moi importante po clube e debería profundizarse moito, o sea, non unha asamblea, isto habería que facer varias, comentar moi ben todos os pasos, tema do campo, tema de quen vai ser o inversor, que preferencias van ter os socios, o sea, que hai moitísimos puntos que tocar. Fiti, perdona que te interrumpa última hora, publicado na Voz de Lugo, Jaume Cuéllar ficha por Clube Deportivo Arenteiro. Hostia. Publicado Pois na Voz de Lugo. El Lugo ficha el central Pedro Pereiro e rescinde a Cuéllar, que va al Arenteiro, agora mismo. Vaya, vaya. Interesante. Ah, bueno. Interesante Un defensa incorporación. Como un defensa A mí menos. me... Bueno, bien, Lo que dicíamos antes. Decíamos que íbamos fichar dous centrales e un xogador, un extremo. Pois un Aí defensa tedes só temos. No, este non che No, defensa, eh. Cuéllar é extremo. No, dixeron aí central. Extremo, No, extremo derecho. central é o que ficha Lugo. Central é o que Central é o que ficha ficha Lugo. Ah, vale, Sí, vale. Entendín mal, entón, vale, vale. Sí, no, no Sí. titular é que ficharon a un central e que deixan salir a Cuéllar rumbo ao Carballiño, sí. Bueno, pois Pois é benvido. Pois facendo decía un inciso, espera, antes de que continuemos co tema facendo un inciso, se dá o fichaxe de Cuéllar, pois me parece un extremo bastante interesante, un xogador perfil banda dereita, extremo puro, que estuvo o ano pasado cedido no Balsa B, que non tuvo sorte estas últimas dúas temporadas. Sí que é certo que na primeira temporada no Lugo en Hypermotion, cando chega Fran Justo dende aquí, o rapaz ten moito protagonismo, creo que é do pouco salvable no equipo en segunda división, e creo que é un rapaz moi interesante que podemos aproveitar moi ben. Ese típico xogador que é novo, que terá 23, 24 anos, ahora de memoria non me lembro, pero que están horas baixas, pero que cuidado porque ten potencial este xogador. Sí. Me parece, se fai unha fichaxe moi interesante. Yo tengo exactamente el mismo recuerdo que tú, Milito. Ese año en segunda división, que el Lugo es una atrapallada absoluta y que el chaval es de lo poco potable, que tal, es un chico joven, si no me equivoco. Y si viene en propiedad, que asumo que sí, entiendo que con un poquito de suerte se le firmó un año y medio. Otro chico con potencial valor de mercado, con potencial capacidad de rendir. Bueno, si es así, me gusta, me gusta, me gusta. Pois Pois aí sí, a estamos verdade. Pero parece que é extremo esquerdo. Que non. No, extremo dereito, extremo dereito. É extremo dereito. El Lugo juega por la derecha, ¿no? Eu ás veces que o vin xogar, home, poderá xogar pola banda esquerda tamén, pero ás veces que o vin xogar en banda dereita. Bueno, pois entón será ese Este perfil non foi que dicíamos antes, non? De xogador o once, digamos. No, este é outro sustituto de Diego Gómez, este. Claro, entendemos que sí, entendemos que sí. E me parece dentro do que che pode dar o mercado un xogador que pode darche moito. Sí. Sí. A mí desde luego me gusta, vamos. Porque, oye, tampoco sonaron demasiadas cosas, ¿no? O sea, se habló de Kevin Sánchez, que también molaba, pero no se pudo dar. Y es que yo creo que pocos más nombres salieron, ¿no? Para esa demarcación. O yo no. Dentro do que é Arenteiro, poucos nomes suelen salir públicos, por así decirlo, non? Bueno, pero en los famosos grupos de WhatsApp, de Twitter, etcétera, claro. etcétera, van saliendo nombres. Nas cloacas. No con ese 98, no con ese 98,5% de acierto, pero algunas cosas van saliendo, ¿no? Sí, está claro. Y digo que para el extremo creo que no había sonado nada, tal. Decir que no, a mí, personalmente a mí, no me disgusta en absoluto. Ni por quién es el jugador, edad, perfil. Bien. Este non foi do que estuvemos falando hoxe á tarde. Do que estuvemos falando hoxe á tarde. Sí, no grupo, no outro grupo de WhatsApp. Sí. Sí, que soltou por alí unha captura e falamos. Sí, este. Sí. Vale. Cosas. A Bueno, casualidades de la vida. Bueno, continuamos. Nese grupo de WhatsApp sí que hai xente con 98,5% de acerto. Cuidado. E non vamos decir quen. No, dice o pecado, pero non o pecador. Exactamente. Eso es, eso es. Bueno, retomamos. Sí, yo eso, a ver, al final, por volver al tema de la SAD, que no sé en qué punto estábamos exactamente, ¿no? Cuando saltó el nombre de Cuéllar. Ah, sí, el tema de la asamblea. Yo creo, Fiti, que, o sea, entiendo tu punto, Segundo. pero no creo que tampoco, por mucho que el club sea de los socios, yo no sé cómo han sido otros procesos de conversión de club deportivos a asociaciones anónimas deportivas, pero yo entiendo que tampoco puedes dar un dossier detallado técnico. Eso entiendo que será lo que va al CSD, o entiendo que será todo ese proceso de auditoría interna y externa que tiene que pasar el club para poder convertirse en SAD. A los socios al final se le contará un poco por qué se quiere hacer, cuáles son los motivos y en este caso yo creo que lo más importante es que yo creo que la directiva va a dejar muy claro lo que sacaba ahora a colación Carlos, ¿no? Ellos no ven alternativa y si ellos no ven alternativa, ellos se van. Entonces, ¿cuál es la alternativa a la SAD? Porque yo, pues alguna vez comentando, ¿no? En el grupo, el otro día en la tertulia de la SER, no, es que algunos sois muy catastrofistas, sois muy, muy dicotómicos de todo o nada. Es que es la puta realidad, o sea, hablando mal y pronto. Esta directiva dice que para poder seguir trayendo el dinero que trae al Club Deportivo Arenteiro, necesita poder garantizar a esos inversores cierta capacidad de decisión sobre su dinero. Hoy día no la tienen y la quieren tener. Si no la tienen, se acabó el dinero, se acabó esta directiva, porque, o sea, nosotros lo que no podemos es estar jugando siempre el partido con una mano atada detrás del brazo. O sea, porque al final, este año, yo no sé, Alex Vázquez, en qué momento, a ver si lo traemos ahora después del cierre de mercado, seguro que se presta a venir, y le preguntamos en qué momento, el verano pasado, ya no digo ahora, él supo qué presupuesto tenía para hacer la plantilla. Y es que eso no puede ser, joder. O sea, tú en el momento en el que eres una SAD, te pueden bailar algunos números, pero tú sabes qué inversión tienes, cuál no tienes, es todo más estable. Y en el Bueno, momento en el que eso... Perdona que te corte, noticia de última hora, nova de última hora, antes de que o oficialice Club Deportivo Arenteiro, na Futgal xa aparece inscrito Jaume Cuéllar Mendoza como xogador do Club Deportivo Arenteiro. Así que podemos dalo por feito de que Exclusiva, Milito. Bueno, chámalle como queiras. Acabo de ver lo que pasou por aquí nese famoso grupo de WhatsApp, unha persoa, e parece xa que está inscrito como novo xogador do equipo verde, ao igual que Lucas Simón. Así que Sergio Esteban tamén, que estas tardes os tres non aparecían, Sí, que non aparecían. Xa figuran os tres como xogadores, entón entendo que poderían ser da partida o domingo. Ou poden ir convocados, polo menos. Totalmente. Non sei se se esperará algún fichaxiño máis, un central, ao mellor, eu penso que debería de chegar, non? É que estamos aquí saltando Sí, de temas, pero bueno, é a actualidade, xa vedes, xente. Rabiosa actualidade, Milito. Radio Verité. Hoxe sabíamos que íbamos ter un programiña bastante movido. Pois nada, eu a verdade é que dentro do que pode ser o que falaba do ti antes, Gonzalo, dunha posición que nos quedaba moi coxa e dun xogador tan importante como había sido Diego Gómez, creo que o sustituto do que poda haber no mercado, ou, bueno, este xogador en concreto mellor non estaba en teoría no mercado, pero creo que pode ser unha alternativa moi, moi, pero que moi interesante. Sí, es que yo no entiendo que salga, la verdad. Non contou moito este ano, sobre todo que a irrupción de Jorge González, o rapaz Bueno, da canteira. Pero coutro míster, non con Escobar, parece, ahora que houbo troco no banquillo do Anxo Carro, pois, Sí. pois nunca se sabe, pero supoño que o xogador ao final pois acaba construíndo unha especie de frustración e aproveita o mercado invernal. Na noticia da Voz de Lugo indican que pediu el salir do equipo. Entón, pois bueno, veremos. Eu pa seguir un pouco ahora volvemos ao tema da Sociedade Anónima Deportiva, pois eu xa vos digo, eu penso que a xente vai ser un pouco máis cautelosa co asunto, é a sensación que teño eu. Sorprendeume moito que o Xío naquela charla que tivemos con el en Nadal, pois fora tan claro e incluso tan directo, tan incisivo. Acórdome tamén que sacou certos nomes a palestra que eu non me esperaba, de xente que estuvo metendo cartos a través de patrocinios e tal. Entón, pois parece que desde dentro do equipo pois é unha idea que leva rondando un certo tempo. O que non termino de entender é por que non se involucrou máis o socio neste proceso previo, digamos, á votación do xoves. Non sei se realmente, como a dicides vos, queren plantear esta dicotomía de sociedade anónima deportiva ou barbarie, como quen di, porque pensan que así pois poden ter un maior apoio da xente, tendo en conta pois esa limitación de tempo e todo eso, ou realmente pois hai algo máis complexo detrás que descoñecemos, ou hai cousas que, pois eu que sei, aínda non teñen pechadas e están así un pouco no aire. Eu xa vos digo, eu podo obviamente entender o fondo, e a primeira federación é unha categoría xa desde a organización completamente deficitaria, non hai nada máis que ir ao tema dos fondos ou os dereitos de imaxe, mal chamados dereitos de imaxe, porque os cartos que deron o ano pasado foron irrisorios. A federación construíu unha plataforma ad hoc para retransmitir os partidos, prometeron unhas cantidades de cartos que ao final pois, non se deron aos clubes, e entón pois a categoría é un absoluto cachondeo. Eu non sei como era a segunda B, non sei, a antiga segunda B, non sei se había máis organización ou non, pero está claro que os equipos estás forzando indirectamente a que teñan o músculo económico da SAD, e como dixo Gonco, para un pobo como Carballiño de 14.000 habitantes que tes un umbral superior de socios realista de, bueno, realista optimista de 1.500, 2.000 socios, que fas aí? Practicamente unha mau diante e outra mau detrás e rezar pa que as cousas salgan ben. Eu tamén entendo que podemos ser pesimistas si miramos o que pasou na capital non hai tanto, co antigo Clube Deportivo Ourense, e moitos máis exemplos da contorna, tanto en Galicia como no resto de España. Pero bueno, ao mesmo tempo tamén podemos pensar, estou planteando un pouco todos os supostos, poñendo, reflexionando en alto, podemos pensar, bueno, esta xente trouxonos hasta aquí, parece que saben o que fan, podémonos fiar deles, podemos nós, que hai moitas cousas e como coincidimos todos, pois poñelas todas sobre a mesa o xoves é tarea imposible, pero van ter que porque non é posible. Eu a este punto creo que é unha cousa de decir, seguir hacia adiante. É dicir, que facemos? Ou seguimos crecendo de algunha maneira e vamos intentar seguir soñando todavía máis, ou pechamos o tenderete e vámonos pa donde nos toca, porque non vamos facer a bola moito máis grande do que se poida estar facendo xa. E eu penso que en caso de seguir con esto e en caso de ir pa diante e de que xa sexa unha realidade o día de mañá, creo que, bueno, esto xa non é unha cousa tanto que nos compete a nós, senón máis ben a esa xente ou persoas ou grupo de xente que invirta duramente no equipo e que veña con ganas de soltar o parné, como se suele decir, e de involucrarse con este proxecto, pero vendo que a estrutura do Carballiño e sabendo a falta pois de instalacións que hai, que bueno, tamén esa outra cousa a tocar o próximo día na asamblea, que a min tamén me interesa e bastante, que non creo que sexa unha cousa menor, como suele decir o noso presidente, non? Creo que a SAD para un equipo como Arenteiro penso que solo é viable ou beneficiosa para os seus inversores o día de mañá ou a un corto e medio plazo se o equipo alcanza o profesionalismo da liga profesional, valga a redundancia, non? Como pensades tamén, que supongo, tío. Perdón, como? Carlos, dale. No, iba a dicir unha cousa distinta, pero pode estar relacionado co que ti ibas a introducir, Bonco. Si pensades que, porque outro dos puntos do día é o tema dunha posible ampliación das instalacións actuais no Espiñedo, ou ben o tema da construción do novo complexo deportivo. Como pensades que van, ou si pensades que van a meter ou a utilizar isto como referencia para indicar, bueno, pois este é o camino da SAD e se o facemos, pois vamos a construir estas novas instalacións que poden repercutir de forma X ou de forma Y no pobo. Pensades que poden utilizar eso como, non sei se chamalo arma política ou arma a favor do seu discurso? Yo diría que no y más que nada porque aparentemente la intención del estadio es un estadio única y exclusivamente de fútbol para Club Deportivo Arenteiro. No hay arma política ahí. El arma No, política pero sería... No, pero é o anteproxecto, bueno, non sei se era anteproxecto ou non sei como chamalo, o que presentaron Sí, eran máis así como unhas instalacións, non? O sea, era todo Sí. relacionado con temas de fútbol, pero había tamén pa escola municipal, que tampouco sei moi ben o estado da escola municipal, se sigue sendo do concello, si é do... Bueno, eso é un cristo que pa decidir eso non sei. Está privatizada la tal, pero bueno, eso en cualquier caso entiendo que también dependerás del concello, dependerás de muchas cosas, de cómo esté la correlación de fuerzas en ese momento, bueno, ahí hay mucho tal, pero bueno, en cualquier caso no creo que vaya por ahí. Pero decir, ¿no? A lo que comentaba Milito antes de que pierda el hilo, es que no es que la SAD sea para estar en segunda división si te vas a un playoff y se te da por ascender. Es que para estar en primera ref o en segunda ref, Clube Deportivo Arenteiro necesita inversión de Sí. gente que venga a poner pasta. Pero non No falo, llega, no llega. Non falo dende a perspectiva de Clube Deportivo Arenteiro, falo dende a perspectiva deses inversores. Quero dicir, que se tú te metes aquí nunha pobo tan Sí. pequeniño, sen instalacións, por así decilo, que bueno, está por ver o que vai pasar con elo, que creo que para eles o único rentable de que este equipo lles poida dar beneficio é levando ao fútbol profesional, porque aí xa estamos falando de outra serie de ingresos. Yo creo, honestamente, e igual soy iluso en este caso, ¿no? No creo que esta serie de inversores, ¿cómo decirlo? Los beneficios que puedan recibir de estar metiendo dinero en Clube Deportivo Arenteiro estén estrechamente relacionados con Clube Deportivo Arenteiro. Pois non o sei, eso xa pode ser outra opción. No sé si se entiende lo que quiero decir. Sí, supongo que sí, ¿no? Enténdese perfectamente. Inciso de última hora, dúas cousas. Jaume Cuéllar deixa de ser xogador de Club Deportivo de Lugo oficialmente, e bueno, supoño que en breves caerá o comunicado de Club Deportivo Arenteiro. É dicir que o xogador que estábamos falando antes, Alex Blesa, firma polo Ourense Club de Fútbol. Non chega a Carballiño, firma baixando por a porcentaxe. Comunicado oficial, acaba de anunciar o Ourense Club de Fútbol. Bueno, un perfil que estaba e que era bastante interesante e ahora pensando ben, é un perfil de fichaxe que lle pega moito ao Ourense porque ten pescado bastante por esa zona e no Ceuta xa ten pescado en especial. E a verdade é que ahora sí que me cadra bastante máis e é unha pena, porque a verdade é que era un perfil bastante interesante. Pero bueno, agardemos máis novas, quedan aínda 26 minutos, esto está precioso, vamos. A community manager de Clube Deportivo Arenteiro ao mellor xa está tamén no quinto soño. Non creo. O último tuit hai 3 horas. Eu diríache que nos está vendo, quizáis, o mellor. Pois un saúdo desde aquí a Martiña. Exactamente. Ah. Que hémola de traer algún día. Pues por volver, ¿no? Por volver a lo que estábamos debatiendo, ¿no? Simplemente, yo no creo que el tema de los inversores exista ese riesgo. Más que nada porque en el momento en el que tú eres parte de esta sociedad, al final las pérdidas son tuyas. Y esta gente va a tener el 90% del club, 80 y pico, 95%, no sé. Va a ser un porcentaje muy, muy alto del club. Entonces el dinero que metan ahí es a fondo perdido. Es que, o sea, yo si tuviera que apostar, no sé con quién lo hablaba el otro día, creo que era contigo, Milito. Cuando este equipo llega a primera red, yo me imagino pues a toda la directiva, con sus contactos, etcétera, etcétera, yendo a hablar con según qué gente, oye, que este año, joder, primera red, que es una categoría de la hostia, tal, que mira el Depor y el otro, de la moto, tal, no sé qué. Metes pasta. Y dicen, venga, va, meto pasta, que total esto va a ser un año y que total para el año que viene volvéis a estar en segunda red. Pasa un año, resulta que el Arenteiro compite. Segundo año. Venga, tío, vuelve a meter la pasta, tal, no sé qué. Venga, va, que no pasa nada. Y de repente ves que el equipo está peleando un playoff. Y entonces yo entiendo que igual esta gente dice, oye, mira, yo quiero apostar por esto, estoy disfrutando del juguete, pero tengo que tener un control sobre mi dinero. Y yo entiendo que ahí es donde entra la SAD. Claro. No, no le daría mucha más vuelta que esta. Sí, bueno, pero ti é dicir, non das cartos por nada, sabes? É dicir, algún feedback tes que ter, de algunha maneira. A min é o que me leva a pensar de que pero es que igual, igual en ou é o que dis ti, ou é o que dis ti, ou xa che digo, é que falouse moitas semanas do tema do fútbol profesional, cada vez con máis forza, que dende dentro incluso do clube, non, como que se deixaba tender, non, nos sigamos soñando, sigamos crecendo, etcétera, etcétera. Entonces creo que vai todo un pouco unido e sen descontar do que ti dis de que poida haber intereses externos que seguramente os poida haber. Vale, pero hablando de fútbol, que es al final de lo que iba a decir de lo que sabemos, bueno, de lo que hablamos. Tuvimos que sabemos. De lo que hablamos. Es que yo no lo veo más cojones, tío. Y vuelvo a lo mismo. Y se lo digo a todo el mundo que me plantea el tema de la... Paren un segundo, paren un segundo. Rotativas. ¿Qué pasó, Tuit oficial de Club Deportivo Arenteiro. Fichaxe, damos ya benvida ao Club Deportivo Arenteiro a Jaume Cuéllar Mendoza, que se une á familia verte procedente de Club Deportivo Lugo. O extremo formouse na canteira do Barcelona antes de probar sorte na Serie B italiana co Spal. Nada, chega o xogador boliviano, 71 partidos en segunda división, 4 goles, 8 asistencias, eso, pois, xa un bagaxe importante, e que no verao anterior foi cedido ao Barça Athletic e esta tempada pois que regresou a Lugo e participou pois a verdade é que bastantes encontros como titular, 12, non contaba con que houbera xogado tanto. Así que nada, xogador novo na Casa Verde, e a verdade que a min ilusióname, e sobre todo ilusióname máis vindo de donde ven que o poida facer maravilloso. Primeiro comentario tweet de Marta dunha conta seguidora de Antonetti, penso gol de Antonetti, Dios o salve en tanto a fichaxe de Jaume Cuéllar. Vemos que deixou bueno, boa imaxe na cidade lucense. Eu diría Sempre que máis ben esto, triunfa. Eu diría Sí. máis ben antonetismo que Deus salve o Lugo, porque pois está nunha situación máis complexa. De todas formas, A Manín bendecírano. Eu sempre me acordarei das mensaxes que dedicaran a Manín desde Salamanca, desde Salamanca. Salamanca, sí. O de Sí, Manín sí, fora demencial, eh. Sí. Bueno, un saludo a Manín, que seguro que tamén nos está vendo, que eu sei que é moi fan do bar da cantina. Oh, carallo, si cumpliu. Bueno. Aínda marcou outro día, nunha derrota un 4, Sí. pero está vendo porta. Sí. Salía outro día un dato sobre Manín, que era un dos xogadores que máis goles metía entrando dende o banquillo, que levaba xa 8 goles. Non neste ano, desde que está na primeira ref. Sí. Tipo que Aí. cando salía do banquillo, enchufa. Hai un stat aí bastante bonito co tema dos xogadores que entran desde o banco. Quero ler aquí un comentario que hai no chat que me parece bastante interesante. Eu non tuve en ocasión hoxe aínda de escoitar as verbas de Argimiro na COPE, pero comenta aquí comentarista que a conto das instalacións que ninguén citou o que dixo o presidente hoxe na COPE. E deixa caer que nin sequera é seguro que o Arenteiro poida competir en Espiñedo o ano que vén en primeira ref. Bueno, eu sobre eso teño que decir que non sei ata que punto eso é así ou non. Se este ano que vén o mellor xa poñen en liza e obrigan a ter as condicións que se asinaron fai un par de tempadas sobre os requisitos dos estadios, pero en caso de que fora así, pois evidentemente, pois hoxe Club Deportivo Arenteiro e Espiñedo en concreto non cumpren eses requisitos, non? Entonces, bueno, sería un problema Bueno, engadido a Pero esto ya se había debatido, y creo recordar que alguien que sabía más que nosotros nos había dicho que hay que diferenciar entre no cumplir características y no cumplir características por imposibilidades técnico-arquitectónicas. Sí, claro, evidentemente. Vamos a ver, en primera división el estadio de Vallecas no cumple con los criterios de primera red. Y en Vallecas se ha jugado Europa League. Entonces, bueno, no nos volvamos locos. Entonces, claro, eso, se non, no creo que habría un montón de equipos que seguramente po ano terían que buscar outra solución. Xa non só falo dos filiales, que seguramente serían os que tuveran máis fácil na maior parte dos casos, pero bueno, hai equipos que mismo Amorebieta, que o ano pasado xogaba fai tres en fútbol profesional, tiña que xogar en Lezama porque o Riche non cumpría, evidentemente. Era un pouco que vai en liña co que dicía antes, cando dixen utilizar o tema de novo campo, novas instalacións digamos, pa facer forza, pa defender esa postura, non? É unha cousa que se leva moito tempo tratando, co tema tamén da famosa supletoria, que primeiro que sí que se podía poñer, despois que non, bueno, aí hai moitas cousas que incluso estou seguro, sempre así, por moito que esta xente vaia en traxe a reunións e este aí digamos, nuns estratos a priori superiores, pois ao final hai moitas cousas que se lles escapan. Parece que hai moita seriedade en todos estes asuntos e ao final pois hai cousas que non terminan de controlar ou de entender tampouco ou non queren entender. Despois a mensaxe chégalle á afición de outra forma. Entón eu tampouco me fiaría moito destas declaracións do míster, e máis tendo en conta o que dixo Gongo, é un tema trilladísimo. Aquí xa o temos debatido bastante. Sí. Outra pregunta, creedes que pode, dice Real Gaming, creedes que pode haber algunha incorporación máis? Sí. Eu non é que crea, é que ten que habela. Ten que habela. Sí. Sí, no, levamos hoxe pois un lateral esquerdo, un extremo dereito, non? Xa outro día outro extremo esquerdo. Eu diría que eu espero que nestes 17 minutos que quedan, pois supoño que xa poida haber un central firmado e que o anuncien e aínda esperaría outro máis que ao mellor co tema de que, bueno, tampouco comentamos hoxe no programa, Iván Muñoz presuntamente pois parece que ten unha lesión grave de xeonllo que podería ser baixa no que queda de tempada ás expensas do que digan as probas médicas, pero recordade que aínda podemos ir ao mercado fora de plaza a buscar algún axente libre como central. Eu penso que un deses centrales pode chegar fora deste mercado, como xa pasou o ano pasado, sen ir máis lonxe creo que foi con Cristian Santos, non? Que firmou días despois de pecharse o mercado de inverno. E bueno, pois eso, non? Eu penso que algo chegará. Ten que Sí, hombre, chegar. algo tiene que llegar. Ten que chegar. Que? É que non queda outro. Porque vamos a ver. Claro, digo, O sea, é que é así. É así. Non hai máis tutía. Eu agardo que nestes minutos que nos quedan que poidamos dar outro anuncio máis, non? No, eu conto, eu de feito conto con dous announces de aquí a medianoite. Yo también, pois porque joder, fai falta o tempo, eh. No, pero home, non son cousas que está Alex Vázquez agora descolgando o teléfono. Algo que no. A verdade é que me chocou que a verdade é que se este deixando todo pa última hora. Excepto quizáis o de... No se deja. Joder, no sé si visteis que me pareció superinteresante. No sé si es director deportivo, secretario técnico o qué cargo ostenta en el Real Zaragoza. No sé si visteis el vídeo. ¿De qué me hablas ahora mismo? No me doy cuenta. Es que se hizo bastante viral en Twitter Fútbol hoy. Era, si no me equivoco, el director deportivo del Zaragoza, ¿no? Y salía diciendo que este mercado, dice que absolutamente todos los equipos, todos los directores deportivos estaban diciendo que hay que esperar, hay que esperar, hay que esperar. Como que se ha cogido aquí, como que Alex Vázquez de algún modo sentó cátedra en el sí, fútbol español. Marcou tendencia. Y esta lógica de mercado longo que la asumió todo el mundo y que entonces que a veces que falta esa pieza, ¿no? Que empieza a desbloquear todo, ¿no? En el sentido de, mientras yo no fiche a mi central, no suelto al central que sí quiero, y es una cadena y que al final, igual hasta las 8:30 de hoy, no se soltó esa pieza y esa pieza es la que desencadena. Sí, ¿no? eso está pasando hoxe en día nos mercados, eso é algo... Bueno, sí. con Javi pasou algo de eso, non? Parece que a operación hoxe á tarde estuvo bloqueada aí unhas cuantas horas e tal, e ao final como hai cartos de por medio, pois seguramente eso estuvo retrasando tamén outras operacións, porque ao non ter os cartos no peto tampouco podes prometer según que cousa, non? Imagino claro. Que poderán ir por aí os tiros. Sí. Lo de Javi yo me imagino que sería más sencillo que eso, ¿no? Yo asumo que Javi, el Albacete ofertó a la baja, sin llegar a la cláusula, una cláusula que para un equipo de segunda división es irrisoria, pero que para nosotros es una inyección de dinero muy importante. Y yo entiendo que lo que hicieron fue, oye, soltamos el cebo y a ver si el chico se pone en rebeldía o aprieta al club o lo que sea para pedir salir. Por lo que sabemos, Javi tiene un buen comportamiento en todo momento y entonces al Albacete, si querían al jugador, no le quedaba más cojones que poner el dinero. Ponen el dinero y Javi se va. El tema es claro, lo que decimos, que ahora tienes 5 horas con el dinero en la cuenta. Que si no hicieron Bizum, hicieron transferencias sin pagar los 2 euros, igual hasta el lunes no llega, hasta el miércoles no llega. Bueno, eu non sei como vai a das cláusulas en fútbol non profesional. En fútbol profesional ten que ser o propio xogador quen a deposita. Aquí supoño que o mellor vai de outra maneira, non o sei. Pero esta mañá a min chegoume unha chamada, eu estaba traballando, descolguei o teléfono, falamos, o que me dixeron foi no, esta mañá aínda non estaba feito o tema de Javi. E o que me dixeron foi ou se paga la cláusula ou el chico no sale. Non hai máis. Ostras, Oye, Milito, que es leitmotiv en redes sociales, tertulias, en todos los faladoiros do pueblo. ¿Cuál va a ser el próximo nombre de usuario de Milito? Voume borrar xe do... Creo que xa me estou Directamente. toleando. Sí, penso non quero sufrir máis. Non quero sufrir máis. Penso que gaño minutos de vida e podo dedicar eses minutos a outras cousas. Non sei, ao mellor teño que probar en bricolaxe ou algo deso. Non sei. É que a verdade é que bueno, xa o dixen antes, eu pasei unha fin de semana bastante fastidiada. Non bueno, a verdade non fuche o único, Milito. No, seino ben. E a verdade é que bueno, que estas cousas, pois, ao final non che sentan ben, pero bueno, son entendibles, evidentemente. Eu, bueno, xa tuve a oportunidade eu xa tuve a oportunidade de falar co crack en cuestión e bueno, pois el transmitiume de que foi unha decisión moi complexa e que, bueno, Pois eu o único que lle poden decir é que é unha decisión entendible pola súa parte e que seguro que a vai partir alí donde vaya, porque penso que é un rapaz que o dá todo polo fútbol, que ten moitas ganas e que seguro que lle vai ir ben. A partir de aí, as penas de hoxe serán as alegrías de mañá, e mañá é outro día como outro calqueira e o domingo pois hai unha oportunidade nova para gañar e esquecerse de todo esto e seguir mirando rumbo ao norte, por así decilo. Estaba tranquilo Javi hoxe á tarde, non? Que tamén lle fixo esa pregunta a Mangel por Instagram, que o comentabas antes na entrevista, sobre o color da elástica, un pouco en contraposición. Acórdome ano pasado, antes de que vós os dous fixerades o famoso especial de Calcio Mercato, acórdome tamén un programa, acórdome tamén un programa na que aquela conxectura sobre que estará facendo agora mesmo Luis Chacón, que era cando falábamos da cláusula de 200.000 e de Soriano e de toda esa pesca, pois Chacón daquela non sabíamos o que estaba facendo, Javi hoxe á tarde, polo menos, estivo falando aí con noso mito. Vos contactos maneja aquí o Sí, bueno, ao final pois o conductor deste proxecto alternativo. <laughs> Ao final, bueno, ao final é moito contacto que últimamente pois joder, ao final Joder, o sábado estabas tú solo en rolda de prensa, por exemplo. A rolda de prensa oficial do míster, estabas sí, o sábado á mañá. Sí. Entonces, bueno, pois é un pouco o contacto de cada día, non? Que ao final esto, o bo desto tamén é que che permite coñecer xente pois de espectacular, como é o seu caso, ou como é o caso de outros, e ao final é un pouco o que falaba Mangel tamén, este é un club moi pequeno, moi familiar, moi humilde, entonces é o bonito e o especial á vez de Club Deportivo Arenteiro, non? De que poidas xenerar este tipo de amizades e de que haxa un contacto directo, que isto ao final, pois os que nos gusta o fútbol e os que o levamos sentindo e vivindo dende moi pequenos, pois é cousas que agradecemos, aínda que non teñamos nin pajolera idea moitas veces do que falamos, nin aínda que teñamos pajolera idea de periodismo, porque non somos periodistas, nin moito menos, pero que se agradece, ti, eh. Bueno, quero dicir, a ver, non estou falando <laughs> individualmente, home, pero me refiero de que eso, de que somos o que somos e que moitas veces é gracias a vos os que nos vedes e que bueno, aproveito un pouco para depositar esa confianza que nos dades e darvos as gracias por estar vivindo cousas en momentos como a de estar aquí ás 11:52, os catro ou os cinco xuntos de turno para, eh? Pico da audiencia agora mismo. O 23:52 horario peninsular e dixo antes Darío que estábamos aquí unha cantidad de personas bastante importante. Nós seremos o que seremos, pero a ver si o Arenteiro na Futgal actualiza ese numeriño que pon aí ao lado de xogadores 19. Gustaríame ver 20 ou incluso 21. Incluso Eu xa 21. Teño o botonciño de Twitter ca palabra Arenteiro que xa non me recarga máis veces. Xa me pon que non quere recargar máis. Hai un servidor en Palo Alto, en California, que ahora mismo estáse sobrequentando pola actividade de arroba soy la triple C. <laughs> Sí, señor. Ai, Cristo. Bueno, aí por aí está por aí o coproductor, perdón, entre bambalinas, a ver se dá paso para chegar a este Sí. Nunca se viu na mesma habitación a community manager do Arenteiro e o coproductor deste espacio. De feito, marchou No. o coproductor pa subir o tuitazo de Jaume Cuéllar. Estamos aí ahora con dudas, a ver si... Cuidado, cuidado, <laughs> cuidado. Darío, por favor, ven de volta, que nos tes que contar aí está. Escoitádeme, escoitádeme ahora, que tal, como estamos? Perfecto, como estamos perfecto. estas últimas horas? Estúnvos escoitando atentamente mentre redactaba unos tuits. Ah, vale, vale. Moi ben, moi ben. Pensei que decías mentre redactabas contratos. Non che queda ningún tuit máis polo que falar. Bueno, de momento voume manter ausente. 5 minutos, eh? Seis Cinco minutos. minutos. Sí. Yo no sé si queréis, chicos, hacer todos una última lectura sobre el tema de la SAD. Hacemos. Así un picadito, ¿no? Dando ahí una última pincelada antes del jueves. Y nada, supongo que esperaremos ahora hasta las 12, 12 y un pelitrín, pa darle ahí margen a Marta por si está ahí programando el tuit, pero bueno, no sé, dale Darío si quieres, tú que estabas ahí fuera de juego, si quieres comentar algo del tema del gasazo o lo que sea. Arranca conta atrás os últimos 5 minutos, nada, xa falando un pouco da SAD. Moi interesante, porque eu vexo diferentes vertientes nas opinións sobre a SAD. Por un lado, pois a xente ambiciosa, a xente que evidentemente, bueno, pois quere arriesgar, non sei se arriesgar, pero darlle un cambio ao club e intentar, pois incluso chegar a fútbol profesional. Hai outra xente que é máis reacia, e incluso eu nese famoso grupo de WhatsApp preguntaba esta semana como vedes, como credes, non como a opinión personal, senón como credes que vai salir a votación. Porque recordamos, non o temos, eu non o teño confirmado, pero saliu na prensa que teñen que ser maioría de 2/3 dos socios presentes. Entonces preguntei, bueno, como veía a xente, tantei un pouco o fin de semana a xente que opinión tiña, e eu estou con Carlos, eu non teño tan claro, sí que hai xente que pensa que claramente vai salir a votación adiante, eu non o teño tan claro, eh? Eu non o teño tan claro, creo que o dixestes vos o argumento principal, eu creo que non o teño tan claro porque a falta de información, a información é poder, e a falta de información e o descoñecemento crea incertidumbre e rechazo. E precisamente creo que aí está un pouco a clave, non? Non sei, o 90% igual dos socios, pois non teñen ou non temos nin idea de que hasta que punto pode chegar a repercutir un cambio á Sociedade Anónima Deportiva. Sí, que a xente que mete cartos pode ter control del, legítimo, vale. Pero eu creo que eso abarca moitas cousas. Que pasa ca escola deportiva? Porque ahora mismo a magnífica xestión do Concello do Carballiño que lle cedeu a xestión da Escola Deportiva ao Arenteiro, ahora mismo está máis do Arenteiro. Que pasaría ca Escola Deportiva? Que pasaría con esos 400 euros que case teñen que pagar ahora usuario por ano? Nadie piensa habría que renovar. Nadie piensa se sumamos ficha e chándal oficial cada ano. Non sei, eu creo que é un tema, puxen outro día, non falta información como para dicir se estou a favor ou en contra, o que si estou seguro que é un tema demasiado complexo como para dar información e votar na mesma asamblea. O sea, unha votación que vai decidir o futuro do club, creo que como mínimo tería que ser unha asamblea de informativa. Pois, por exemplo, en 15 días unha asamblea de votación. Non sei. Despois, bueno, pois a ver que explican, que razóns dan por esa posible conversión e a ver, eu sinceramente non o teño tan claro que vaya a salir a favor, eh. Porque hai xente que ao non ter información, ao fin e ao cabo, as últimas contas que nos deron foron alá por o 2023, xullo de 2023, aínda estábamos nesa transición segunda ref, primeira ref. Hai moita xente que ao descoñecer contas anuais, ao descoñecer inversores, ao descoñecer, bueno, pois todo, é normal que sinta rechazo, non? Pero non sei, a ver, veremos o jueves a ver que pasa. E non vai haber anauns. E non vai haber anauns, isto é incrible. Isto é incrible. Enfádese usted, Carlos, enfádese usted. Isto é increíble. Eu xa tiña que estar dormindo hai 2 horas, eh. Estou aquí experto polo asunto Club Deportivo Arenteiro e Marta non vai tuitear nada. Mira, fai 6 minutos acaba de anunciar outro fichaxe sí. Ourense Club de Fútbol. Quique Teijo, xogador do Deportivo da Coruña, do Fabril, que sei que este fin de semana marcou un gol contra o Pontevedra, lateral del dereito de 20 anos, que chega para reforzar o conxunto ourensán. Así que vamos ter confianza. Ojo. De que Fin de mercado. Fin de mercado. Creo que pechaba ás 11:59, non? Sí, unhas 12 en punto, non? Ahora mismo estará xa nos últimos segundos de peche. Están entrando os fax agora sí, mismo. Sí, exactamente. Sería maravilloso ver ahora o anuncio. Vamos deixar hasta as Hasta as 12:05 vamos deixar, por si acaso se sube algo máis, pero eu agardaba polo menos un central que se anunciase. Teño a esperanza de velo. El tema de estos mercados de clubes no profesionales, ¿no? O sea, que esto no es primera ni segunda división. Al final. 2, 1. Acabouse o mercado. Continúa, Gonco. Decía, no, en ese sentido de que muchas veces no hay que hay rescisiones de contrato de las que no nos enteramos. No, o sea, la mayoría de mercado no es nadie va a pagar al otro equipo, va con el dinero, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, puede haber algo tan sencillo como que, oye, pues el objetivo que tenemos acaba de rescindir contrato, hay 53 con su equipo y esto se hará tranquilamente, igual se anuncia mañana, ¿sabes? Que sea un fichaje como tal, pues se puede firmar como un agente libre fuera de mercado. Entonces entiendo que por ahí pueden ir los tiros, porque ahora sí, son las 12 y no sé, ¿cómo está eso en Futgal? Sí, igual, igual. 19 pezas cas tres incorporacións que apareceron hoxe como bueno, as fichas xa a tramitar de forma oficial, Sergi Esteban, que xa o sabíamos, e pola tarde Simón Luca do Mestalla e Jaume Cuéllar do Lugo. Entón, pois bueno, seguimos aí, si non hai novidade nestos próximos minutos, pois hai posicións que están cubertas, non? Digamos, con dúas pezas por posición, valga a redundancia, pero despois hai outras, por exemplo, no centro da zaga que realmente pois poderíase argumentar que non temos ningún central puro. Entón, pois, No. pois bueno, hai sitios que hai que cubrir, obviamente, e non nos cabe a menor dúbida de que, pois, si non é cousa de que non se anunciou oficialmente, xa está todo tramitado e firmado, pois farase ao longo da noite ou incluso mañá pola mañá, ou se non, pois vai haber que pescar no mercado de axentes libres. Club Deportivo Arenteiro todavía precisa de dúas ou tres novas incorporacións pa ter unha plantilla competitiva nesta segunda volta. Os pregunto, asumo, porque asumo, más que nada porque si no, no podemos competir, que van a llegar ese 1, 2, 3 centrales, sea porque ya están firmados, como decía Carlos, o sea porque se firmarán mañana o pasado, evidentemente se van a firmar con la mayor rapidez posible. ¿Estáis contentos con el mercado de fichajes de lo que sabemos? Evidentemente lo que no sabemos, pues lo hablaremos el lunes que viene, ¿no? Pero lo que vino hasta ahora, que si a mí no me falla la lista, es Luis Fernández para el ataque, Borge para el central y lateral derecho, Adrián López para la portería, Simón Lucas, Sergi Esteban, Jaume Cuéllar. ¿Cómo lo veis? Non sei que dicirche. Espera, Déixame moi frío, porque non polo nivel dos xogadores, senón porque queda incompleta de momento a plantilla. O tema é que para vale. o tema é que para explicar estas fichaxes e as salidas, porque as fichaxes non se entenden sin as salidas e viceversa, hai que ir ao mercado de verao. Refiérome, no mercado de verao, pois houbo unha serie de incorporacións. Isto é como sempre no fútbol, e xa o dixemos hoxe aquí tamén. Fichas un xogador que pode ter un historial buenísimo, non che sae ben, e fichas a un tipo que ven, nin o fichas. Tes a un tipo a proba tres adestramentos, marca un gol nun amistoso, e despois marca oito goles na primeira volta, en primeira federación, nunca sabes. O tema é que, obviamente, na confección de plantilla en verao, pois ao mellor, sí que saliu moi ben en tanto once inicial, con moita calidade e con once inicial de moitísimas garantías. De feito, podemos recitar o once de Jardiel todos de memoria, probablemente en 15 anos seguiremos sendo capaces de recitalo de memoria, pero sí que é certo que no banquillo pois faltan moitas pezas. Está claro que a dirección deportiva tratou de mover eso desde o principio moi rápido, porque as salidas no marco temporal deste mercado invernal ocurriron moito antes que as chegadas. Recordamos o tema de Tommy, o tema de Marquitos, que foron xogadores que despois de Reis esa semana prácticamente, ou contra Andorra xa se lle deu salida. Entón, cando pasa eso, un desde fora interpreta que obviamente pois hai xogadores, non che vou dicir firmados, nin fichados, nin moito menos, pero sí que hai movementos e tal. Entón eu si pillo a fotografía desas cinco ou seis incorporacións que dixeches ti, pois obviamente son xogadores de calidade, de que penso. Que melloran a plantilla que xa tiñamos, ou xogadores que a priori veñen a xogar máis que o fondo de armario que tiñamos antes, pero penso que o once titular desta segunda volta, polas baixas que temos, non vai chegar ao nivel da primeira. Entón é unha situación difícil de interpretar nese aspecto. As fichaxes en sí están ben, obviamente, pero eu penso que o problema real foi, digamos, o tema da confección de plantilla en verao, tendo en conta que no mercado invernal, obviamente, solo vas poder corrixir algunhas pinceladas aquí e alá pola naturaleza do mercado. Pois sí. Eu que non sei que valorar, non sei que valorar. Pero mira, por poner nombres en la mesa y cierro con esta intervención que además me reclama mi retoño. Os cuento. Yo creo que Luis Fernández mejora a Marquitos y a Tiago, si asumimos que es esa posición de media punta. Barge es una moneda al aire, ya lo sé, pero bueno, es un chico que no debería ser difícil que mejore a Joao. Mínimo, tenemos ahí una patada al aire, que entendemos que este chico viene a eso y a ser suplente de Jordan, que el suplente de Jordan era Curro. Entonces asumimos que también estamos mejorando ahí. Adrián López, bueno, pues viene a jugar estas 2 semanas mientras no se recupera Diego, no hay que darle demasiada vuelta. Simón Luca, me parece complicado no mejorar a Tommy, con todo el respeto y todo el cariño. Entonces, bueno, ahí tampoco lo veo mal. Sergi, pues lo dicho, ¿no? Ese extremo derecho más puro, ese extremo, perdón, más puro, no lo teníamos de suplente. Metes una posición más ya que mueves a Ferreiro al medio. Cuéllar es la gran duda, saber si Cuéllar es capaz de estar al nivel, a la altura de Diego. Y ahora nos falta, evidentemente, el otro difícilmente sustituible, que es Javi, que habrá que ver su queda de semana, a ver qué sentido. Entonces, por lo pronto, todos los jugadores del secundario, yo al menos tengo una certeza de mejora, que es Luis Fernández. Yo estoy seguro de que Luis Fernández va a mejorar por mucho el rendimiento de Marquitos y de Thiago. Después, el resto, pues macho, es que menos no me pueden dar, porque menos es no jugar. O sea, quiero decir, vienen a sustituir a jugadores que no contaban y que no jugaban. Entonces, bueno, metemos ahí unos cuantos jugadores más de perfil suplente a ver qué sucede. La moneda al aire es Cuéllar y el central. Pero bueno, yo debo decir que no estoy frío, ¿no? Como decía Milito en ese sentido. Digo que, bueno, hay apuestas, pero es que es lo que le toca a este club, apostar. Evidentemente. Ah, no. Se a min Jaume Cuéllar paréceme que é un xogador que nun contexto arenteiro e con confianzas plenas sobre il pode dar moito. A mí o que me xenera moitas dúbidas é que deixe salir a Joao, deixe salir, bueno, deixes non, a Javi non o deixache salir, saliu porque así se diron as cousas. E aínda por encima, outro día se che lesiona Iván Muñoz, que non haxa xa central, me refiero que a min úrgeme e moito, sabes? Porque penso que fan falta dous polo menos, non un. Entón é a dúbida. Tivo que ser un mercado complicado, Milito, porque eso de... No, sí, complicado. Probablemente non é a palabra máis adecuada, pero de desfacerse de xogadores cos que non contabas tan cedo no mercado, indirectamente suxire que tes, digamos, pensado facer unha incorporación para mellorar, obviamente, esa posición. E no posto do central, pois foi moi clara a situación. Na defensa, en xeral, no? Prácticamente, pois, desfixémonos aí de moitas pezas que non contaban para o míster. Despois Iván Muñoz, que tampouco estaba xogando moito, pois lesiónase de gravidade, parece que vai ser todo o ano. Entón, pois, despois vénche un equipo de fútbol profesional, lévache un xogador que con eso tes que contar tamén, desde a dirección deportiva tes que contar que con claro. o rendemento na primeira volta, pois tal. Entón, pois bueno, o dito, eu penso que no mercado invernal, pois parece que as cousas foron moi complicadas, con sorte teremos aquí ao director deportivo nas próximas semanas, se pode acercarse pa explicarnos o que se pode explicar ou o que se poida o que poidamos saber desde o que voy a comentar. Eso mismo que se poida comentar, pero xa vos lo digo, esta situación vén a partir da, digamos, dos non acertos que houbo no mercado estival, que marcaron moito este mercado invernal, que eu non recordo un xaneiro tan movido en clave Arenteiro, de 6, sete salidas, 5, seis chegadas, non é algo completamente novo, verdade? Totalmente, totalmente. Pero en diciembre xa non lo presaxiaban, xa Ah, no, sí, xa no, sí, eso está xa claro. o sabíamos, chegárannos informacións de que iba a haber moitos cambios e así, eu non contaba tampouco con tantos, aínda como dixeran, pero non agardaba esta coctelera tan axitada e tan movidiña. Así que nada, podemos ir xa pechando por hoxe, que creo que foi un programa moi épico. Tivemos de todo, tivemos entrevista, unha boa entrevista con Mangel, tivemos os Máis de 200 análisis. personas se pasaron polo noso directo hoxe. Moi ben, sí señor. Aínda hai 25 personas despois de 3 horas e 20 minutos. Eu xa vos lo digo, o futuro é facer podcast prácticamente eternos. Eternos, eternos. A xente despois ten toda a semana pa escoitalo. Isto non tes que escoitalo dunha sentada. Cando vas po choio, cando vas, eu que sei, vas dar un paseo, queres ir correr, pois, hai moitas oportunidades pa escoitar. E hoxe era un programa idóneo pra iso. Esperemos que vos puidéramos informar de cousas novas e de que pasarades un bon rato aquí con nós. Nós pasámoslo ben, eu polo menos. Eu paseino pipa. Eso mismo. Moito mellor que o fin de semana anterior, o sea, todo este fin de semana que pasou, o sea que non teño queixa. Foi, Bueno. foi unha xuntanza terapéutica pa nós tamén. Sí. Moitas risas e olvidarse das penas. Bueno, pois nada, Darío, quizáis podes pechar o programa de hoxe con Non sei se cortaría o directo. Mira un segundo en YouTube, porfa. En YouTube sigue en vivo. Seguimos. Era o Sí. porque sí. Sí, aí seguimos, non? Parece que sí. Sí. Sí, seguimos. Mira, de seguimos feito en aí directo. comenta Vale. comenta Óscar aí un asiduo do programa. Pasamos, Sí. pasamos, de que tamén pasaron un bo rato. Máis fiel, o máis fiel do bar da cantina, un dos máis fieis. Un saludo a Óscar. Sí, señor. Bueno, pois nada máis, non. Así están e quedaron as cousas. Exactamente. Pois nada, vémonos entonces a semana que vén, como sempre, lunes 20:45, a ver o domingo que pasa coas novas, a ver que pasa durante o largo da semana cas novas incorporacións. A ver que pasa o xoves. Posiblemente na asamblea máis importante da historia do clube. O sea, estaría precioso que presentaran o central ese día, sería xa épico total. Por certo, antes estaba pensando eu out of record. O de hoxe, o fichaje máis caro, o traspaso máis caro da historia do Arenteiro, non? Totalmente. Sí, seguramente. Sí, sin ningún tipo de dúbida. Sin ningún tipo de dúbida. Pois aí queda pa historia. Así que, aí queda dende pa aquí, historia. Moitas gracias a don Javi por todo ese servicio e por este último servicio que se pode considerar así. Exactamente. Bueno, pois nada, moitas gracias a todo o mundo que estuvo por aquí en directo, a todo o mundo que nos escoite a posteriori e que nada, é un placer estar aquí, un placer de novo un cacho mercato especial de última hora, despois de máis de 3 horas e 20 minutos de programa, pois pechamos o bar. Hoxe casi máis que bar era after xa. Sí. Tal cual. Pero bueno, nada, vémonos entonces o lunes que vén donde Milito, como sempre. Na cantina. Hasta loguiño todo o mundo. Gracias. Chao.